Bueno, pois moitas grazas a Sabela e a Rocío por convidarme a estar aquí, por ofrecer esta outra mirada, porque realmente é distinta, é diferente, e eu creo que é importante coñecela, porque está como desamparada. Eu comecei, bueno, como falaba, non? Como dicía onte Valeria, un pouco para coñecer como chegamos hasta aquí, ou como cheguei hasta aquí. Sendo de formación arqueóloga e de ocupación profesional tamén, levo 30 anos, a arqueoloxía para min é unha ferramenta. Eu digo, ademais, como sodes docentes, deixeina non, sigo traballando profesionalmente, pero para min é unha ferramenta para abordar o territorio, porque inicialmente, sendo moi nova, ainda sendo estudiante, e sendo a miña vocación arqueóloga desde moi noviña, tiña moi claro, foi precisamente ao encontrarme co territorio, no campo, cando tomei conciencia, se chama así, ter conciencia de que estaba nun mundo que descoñecía, bueno, primeiro que era familiar por ser en Galicia, porque o que vou falar é do local, pero o local, como sabedes, moitas veces, como decía Julio Camba, é o máis universal. E ademais toda a diversidade que hai en Galicia, xeográfica, cultural, lingüística, en fin. Entón, para min, cando estaba no campo e empecé a ver a través dos ollos da xente que habitaba esos territorios, ven un mundo que enfoqueime totalmente, unha pola emerxencia que había, que como eso provén da transmisión oral, que procedemos dunha cultura de tradición oral, vía que esa transmisión desaparecía. Estou falando dos anos 80, que xa teño uns cantos anos, finais dos 80. Entón, ao ver esa outra mirada que a xente leva dentro de sí, por unha tradición, por unha memoria acumulada, por unha experiencia de vivir os lugares, de habitar os lugares, e a perspectiva arqueolóxica que me dá un longo recorrido, que agradezo moito, porque teño tamén, súmase, non, esa outra mirada de poder ver o territorio coas pegadas ao longo do tempo, pois entón decidín, xa naquel momento, que iba a dedicarme a documentar todo aquilo. Porque era a última vez, e isto é algo que gustaríame, porque creo que tedes unha profesión de moita responsabilidade, vos. E así como eu me sinto unha transmisora, e tal vez pensaba que eran esos os últimos, pero me parece que vou ser eu a última, como o último moicano, en ser testemunha, en compartir e convivir con unha por idade, non? Que tamén eu, desde nena, fui educada, ainda que nacín nun medio urbano, no centro dunha cidade, eu nacín en Coruña, no centro da Coruña, a miña alma sempre foi da aldea, e entón acompañaba os meus pais cando éramos pequenos, íbamos á aldea. Era curioso porque sempre me quedaba ca xente maior. Me quedaba nos bares, quedaba nas casas, con os familiares, a escoitar a xente maior, porque me parecía a súa mirada, a maneira de ver o mundo e esa transmisión me parecía que estaba chea de sabiduría e que nos estábamos perdendo algo. E mira por donde de maior o que é un pouco a misión, no? que te pilla, porque non a buscas. Entón, fun acompañando a todas estas persoas descoñecidas ao longo de todos estes anos. Gravei a todas, teño centos e centos de grabacións en audio, porque non é só o que transmitían ese coñecemento, sino como o transmitían. Aparte de toda a variedade de linguaxes lingüísticas, de léxicas e de vocablos, que non están nos dicionarios, vos lo aseguro, que teño consultados moitos, está a maneira de falar, que é moi metafórica e moi poética, cousa que nós xa non temos, porque procedemos dunha formación escrita e normativizada, entón se perde toda esa riqueza. Despois vos poño algún exemplo, porque así ao principio parece todo moi teórico e moi difícil de comprender se non se ve. Pero de todo, absolutamente o que vos vou comentar, vos podería dar exemplos visuais, auditivos. Bueno, e outra cousa tamén, gústame moito, prefiro, non son partidaria así moito dos povos nin das imaxes, porque creo que hai que potenciar e además, e vos que traballades cos rapaces, cos adolescentes, todas as sensorialidades que forman parte que as temos atrofiadas, non? Sobre todo a auditiva, que é a que precisamente foi a
o principal factor transmisor de cultura. Porque vivimos na tiranía audiovisual e cada vez máis, non? Ahora cos medios tecnolóxicos a sabedes e de que maneira. Entón, todo entra en imaxes de unha maneira veloz, pero tamén é fugaz o que queda. Mentras que a audición, a sonoridade, exixe un silencio, como vedes, que a xente ten bastante medo aos silencios, vivimos un mundo cheo de ruidos. Hai medo ao silencio, hai medo a escoitarse a un mesmo e a escoitar os demais. E a transmitir. De feito, eu ás veces cando me encontro agora, porque teño estado co proxecto Terra, acordeime o ano pasado, máis, o sea, non hai moito, falando do oficio de andar, que era, cando falo das vías de tránsito, dos camiños, o que era oficio de andar, porque era. O dos coches, como sabedes, é moi reciente. E vexo nos rapaces e nas rapazas o medo a falar, a opinar, a dicer, están, claro, máis, cada vez máis, eles e os adultos, e nós tamén, que pois enganchados a esas cousas, entón pérdese esta parte auditiva que transmite, e transmite cariño tamén, transmite afecto, transmite moitas cousas. Un exemplo que a min gusta me poñelo, eu teño 3 fillos, e a miña filla maior, cando era pequeniña, que tamén xa tiña unha vocación, se estamos atentas a elas, empezou a falar moi pequeniña, tiña 9 meses, 10, e xa era unha cousa que lo espeluznante, dicía, pero isto, moi curiosa, todo preguntaba, todo aprendeu a ler enseguida, e hoxe xornalista. Pois mira, entón ela, cando o seu pai e eu contábamos de contos, pois cando iba a dormir, por exemplo, así, ou respondíamos a todo o que ela preguntaba, non? Chegou un momento en que apareceron estes contos de Calandraca tan bonitos, con esas ilustracións, e que nos regalaban a ela. Entón, lembrome moi ben abrirlle un conto estando ela na cama para empezar a ler e poñer así cara enfurruñada e dicir, non, deses non, contos de aire. E foi tan bonita a expresión, contos de aire. É dicir, o que vai na palabra. E por qué? Porque os contos de aire, o sea, a transmisión, como foi sempre, leva implícito que vos digo, non? O afecto, o cariño, a emoción, o misterio, poden interrelacionar, ten un comezo, ten moitas variantes, podes acabar como queiras, en fin, hai tantas cousas en un mundo tan aberto, mentras que o escrito é así. De feito, os contos de Andersen, os contos de Grimm, foron esas persoas que escribiron a tradición oral. Despois te contas o mesmo conto de outra maneira e te dicen, non era así. Sí, era así, pode ser de moitas maneiras. As diferentes versións de todas estas lendas e mitos que temos é a riqueza, non? Entón, por eso, un pouco para reivindicar os contos de aire e a transmisión e a audición como maneira educativa, como ferramenta educativa principal, non? Bueno, eu o título que lle puxen así a esta intervención foi o territorio como categoría cultural, memoria e mensaxe. Aquí se condensa moita cousa. Como categoría cultural, porque onte vimos, como explicaba Valeria, unha mirada máis académica, máis, eu penso que moito máis contemporánea, non? Xa el puña datas incluso, desde cando, polo término de paisaxe. Se entramos na etimoloxía, que é fantástica, e ele explicou, non, de onde viña paisaxe, do francés, o de pagus, todo isto, pois realmente é unha clarividencia que nos axuda a entender. Eu utilizo a palabra territorio, que é antiquísima e milenaria, porque ven de terra. De feito, aquí chamase, o plan proxecta chamase Proxecto Terra, que está moi ben posto. Terra é unha cousa mamada, que levamos de sempre. E a terra a terra é raíz. A terra é, estamos falando de raíz, de arraigarse. O todo demais implica un desarraigo. E o digo por paisaxe tamén. Miña intención aquí é vincularnos e que vos transmitades ese vínculo co territorio, es decir, vincularse coa terra, conectarse, sintonizarse, como unha emisora de radio. Vamos a sintonizar, porque senón estamos mirando desde fora. É unha visión contemplativa, estética, artística, creativa, ten moitas
ecolóxica, turística, esa é a paisaxe, pero eu estou falando de outra cousa, estou falando do compromiso e de entender e de falar desde esa perspectiva da terra en todas as diversas disciplinas que tratades, que xa sei que aquí hai biólogos e biólogas, que vou falar en ese sentido, porque hai un código cultural que a bioloxía ignora. Además, tive recentemente o meu traballo de campo do ano pasado foi ese e foi impresionante, algo que intuitivamente eu veía, pois revelouse, tive moita sorte. Bueno, a turística, que é a máis tamén así, inda que a intención de implicarse, pois menos, no? Cada vez miramos máis desde lonxe. E, bueno, e a percepción académica, a mesma percepción académica é distante. Entón eu vou cara adentro. Só a tentativa, a intención de intentar isto, pois pareceme que paga a pena. Entonces, terra é ir ao encontro do esencial, do vínculo, do sensorial e do invisible. Por ser invisible, non ten que sexa invisible, como sabemos en todo, non significa que teña menos importancia, todo o contrario, ten unha maior trascendencia. O invisible, por exemplo, o medo invisible, sin embargo, comportámonos con medo. Quero dicir, as conductas están reguladas por esas cousas, non? E aquí, se entramos no territorio, absolutamente todo está regulado por códigos simbólicos, invisibles que non se ven. Entonces, por eso, é algo que está codificado e que, bueno, claro, de cada cousa que eu tratar aquí vos podería dar un curso inteiro. Porque se entro por cada día, vos podo dar, claro, as maneiras de descodificar todo isto para entendelo, non? Gustaríame leros un escrito que fixen o ano pasado, no 2021, en primavera, porque pedíronme unha asociación apatrigal pola protección do patrimonio e por todo o que está pasando co territorio. Me refiro a todos os proxectos de monocultivos, eólicos, todas estas cousas, non? Entón, me gustaríame pronunciar porque son tamén testemunha ao longo de todos estes 30 anos por estar no campo, porque a miña vida é no monte, no mar, cando me toca tamén, estar con todas estas persoas maiores acompañando e ver a transformación do territorio. Teño a vista, tamén teño miles de diapositivas de como fomos pasando da sociedade ou dunha comunidade de autosuficiencia e autoconsumo, que non subsistencia, que é moi diferente e é pejorativo, a esta paisaxe industrial e devoradora. Entón, escribín un manifesto e un pouco resume, se vos vale. Vou prescindir de cando falei dos proxectos enerxéticos e da parte esta, pero un pouco a visión do territorio desde esta perspectiva, non? E, por suposto, para min a literatura forma parte totalmente, pero a literatura oral tradicional e a erudita, claro, e académica, e a música, insisto moito na música, porque non somos unha cultura esencialmente musical, e o territorio está cheo de sonoridades e de músicas, e a nosa cultura produce a nivel de música e danza, é algo que está en perfecto equilibrio co territorio. Bueno, pois o que escribín foi o seguinte. Nunha conferencia impartida na Universidade de Oxford en 1883, o artista, poeta, activista, artesán, editor e arquitecto William Morris, que non sei se tedes oído falar del, proclamaba abertamente ao auditorio que arte é tamén a disposición dos campos de labranza e pasto, a organización das cidades e, en definitiva, o entorno no que vivimos, que nos eleva ou degrada. Esta lucidez intelectual e espiritual anunciaba libremente a decadencia dun tempo e dun porvir que deu dar nunha metamorfose vital a que chegamos hoxe coa alma baldada e atónita sen saber ben como. Afirmaba tamén Morris que a tradición era a maravillosa e case milagrosa acumulación de experiencias de todas as épocas, unha conciencia do pasado que penso eu que nos favorece e auxilia porque aporta experiencia e coñecemento. O paso que de William Morris, estamos falando do século XIX, agora que é unha era fugaz, consumista e tecnolóxica, un paso abismal, enorme, no que habitamos, no lugar que habitamos,
é bastante máis que un ecosistema. É un territorio dotado de vida propia, de alma e de memoria. Sabemos e recoñecemos que herdamos unha paisaxe sensorial inspiradora, que dinamiza a creatividade e perpetúa a cultura. Dotada de nomes de seu antiquísimos, topónimos, hidrónimos, a talasonimia, topónimos e todos estes nomes que evocan a vida, a morte, o esforzo, a beleza, o sagrado. Atención ao sagrado, que vou falar moito do sagrado. A historia, o misterio e, en definitiva, a memoria acumulada, esa que nos asiste e dota de conciencia. As infraestructuras esenciais, penso eu, ademais desas infraestructuras que están acompañando estes últimos séculos, para min son as auténticas, as infraestructuras da vida son as seguintes. As arquitecturas das árbores, que cada unha delas ten unha arquitectura propia. Eu non me canso de admirar a arquitectura das árbores e dos bosques. Os cabalos de auga dos ríos e os regos, os ollos das fontes, que se chama así en galego, ollo da fonte ou madre da auga, onde nacen as fontes. A maxestade das fervenzas, que onte as puña aquí Valeria, teñen un sentido e un significado importantísimo, cultural, non só natural. A danza do vento, chamodolle desta forma tamén, aproveitada desde o antigo como forza eólica cos muiños de vento, que tamén puxo onte Valeria, e eu estudiei os muiños de vento da Coruña, e é todo un mundo. Teñen un código mitolóxico, un código belicoso e un código laborioso, estas tres condicións, vin eu nos da Coruña. Todo isto subo a aprezar con maior ou menor fortuna a humanidade que nos precedeu, construindo unha paisaxe agraria venerable e respetable que foi mudada, medida e sistematizada xeométricamente como un obxecto de produción e consumo, e neste caso de uso e abuso. Desaténdese especialmente o seu poder e significado sobrenatural. Isto é do que eu os vou falar, ou especializarme. É o máis difícil. É esta unha cualidade sutil, etérea e elevada que saberes ancestrais que se manifestan... que me saltei unha liña. Esta é unha cualidade sutil, etérea e elevada que permite intuir lugares de saúde e coñecemento, que permite anticipar e conmemorar fenómenos maravillosos, sabores e saberes ancestrais que se manifestan cíclicamente en forma de ceremoniais, procesións, festividades, etc. Ligados todo isto, claro, á xente e ao territorio que o habitan. Importante isto, permite coñecer ademais os lugares dos outros, e os outros estou me referindo aos espíritus, ora que estamos na época dos difuntos. Mouras, aparicións, fadas, ánimas, seres encantados que foron reducidos a folclore e entretemento fútil, perdendo así, ademais, a súa esencia sabia e sagrada. Os seus lugares, privando o mundo da súa comunicación e transmisión invisible e eficaz. Arte, experiencia e coñecemento que debe seguir transfigurando e creando nova vida e cultura. A metamorfose verde, que penso que é a que estamos, ou na que estivemos, exixe reconectarnos honestamente coa terra, co océano e a transmisión cultural, reconciliarnos co esencial e ser capaces, intelixentes e honestas para compatibilizar un modo de vida que ten dereito a continuar, sabendo complementalo coas novas necesidades e aplicando sentido práctico pero con conciencia e emoción. En fin, unha visión de futuro pero con coñecemento do pasado e do presente. Isto remataba reiterando o título, non? Concordo co que decía William Morris, unha terra que podemos xestionar e custodiar e transmitir con simplicidade e esplendor, estas dúas palabras. No máis simple está realmente o máis trascendente. Non fai falta moitas veces facer moitas... Bueno, tamén teño que confesar que a miña traxectoria derivou moito coa arquitectura, sin eu pretendelo, pero do traballo, precisamente, é curioso, do traballo de campo que empecé como paisana, acabo urbano, como urbana. Nesas colaboracións que fago con arquitectos e arquitectas, teño dado cursos, seminarios, e como decía Sabela antes,
hai un ano, precisamente, estiven coa Fundación Ría con David Chipperfield e Manuel Gallego dando un seminario. Estiven en varias, sempre para explicar esta perspectiva do territorio. Pero, bueno, que me levou un pouco tamén a pensar nas arquitecturas, nas ruínas, nas arquitecturas funerarias, todos eses códigos que tamén que se deben transmitir, me parece que nos ciclos educativos. Entón, para centrarme tamén no tema da paisaxe que se falaba onte, a min a paisaxe pareceme un aspecto do territorio. Está desprovista de discurso, en ese sentido, para min, sen narrativa, porque non penetra na alma que estou falando, non? Que vamos a ver. O convenio da paisaxe do ano 2000, este que se fala tanto, é unha tentativa, ten unha boa intención, pero, bueno, ten unha boa intención, incluso contempla isto que estou dicindo eu, todo isto. O que pasa é que faltanlle, como decir, os datos, non? As ferramentas. E desde aí, eu creo que Galicia temos todas esas ferramentas para decirlle a Europa. Isto non é unha percepción miña, que é, por suposto, que fun vendo, sino que é allea. Díxeme constantemente desde fora, desde o exterior. Eu agora teño a sorte de colaborar con Martín Almagro, un catedrático de Arqueoloxía de Madrid, que leva indagando isto, xa ten bastantes máis anos, leva indagando nesto desde a prehistoria, con literatura, porque tamén é unha parte que eu tamén, é verdad, casi o 50% traballo, que son os arquivos documentais. Entón paso moito tempo. A memoria escrita do pasado. E entón, é que coincide todo e cadra tan ben. E é Martín Almagro que con el, que teño proxectos e que me gustaría levar, porque me parece que va a ser desde fora que ten que regresar para dentro. Para nós é triste, pero mellor vai ter que ser así. Temos esos códigos que poden axudar, sobre todo na Europa Atlántica, porque somos un país de tradición cultural atlántica. Toda a costa atlántica, me refiro a Irlanda, Escocia, Gales, Bretaña, a Bretaña francesa, Armórica, Galicia, Portugal, todos estes países atlánticos, temos unha cultura común que, é incuestionable e que derivou en unhas paisaxes e en unos comportamentos, en un legado cultural que é moi rotundo. Por algo somos un santuario de fin de mundo, e me estou referindo a Santiago de Compostela, se me dá tempo a falar. Nós somos o país dun sol poniente, non dun sol naciente. De aí todo este legado cultural que ten que ver ca morte e co hospitalidade. A vocación de Galicia é a hospitalidade, desde moi antigo, e especialmente Santiago. Santiago é un cemiterio, un lugar funerario. Esa é a vocación desta cidade. E despois, se podo, falarei dela a través do Pico Sagro, que estamos aquí moi cerca, que é unha montaña sagrada. Falaba tamén onte Valeria das montañas, pois eu vos vou dicir o que son as montañas e o que foron. Son os referentes primordiais na paisaxe e sempre estuveron supervisadas ou tuteladas por divinidades, tuteladas por seres míticos, tuteladas agora por xeólogos e devoradas agora por canteiras, por certo, casi todas. Entón, é importante entender isto. E o que vos digo, que é moi importante facer esta transmisión a xeneracións novas por autoestima, por identidade, por todo, porque temos moito que dicir. Por desgracia, vamos ter que transmitilo nós, porque non están os transmisores orixinais, porque se acaba a cultura tradicional en Galicia. A min decíame que era unha catastrofista, pero non o son. O decía hai 30 anos e xa ahora non se pode facer xa traballo de campo. Non hai xente maior e non só é a idade. E tamén considerar o conflito da guerra civil, que foi un abismo, un corte a nivel humano, social e, sobre todo, e cultural tamén, moi grande. Eu teño falado con xente maiores de antes da guerra e de despois. E son dous mundos. Entón, importante é esa ruptura tamén, que temos que considerar. Entón, por iso digo que é moi importante darlle valor a esta transmisión ás xeneracións para que vexan que o que temos non é folclore, é algo moito máis importante que vou falar del tamén. Bueno, entón, creo que hai unha disociación, que estamos vivindo unha disociación na aprensión e comprensión e no ensino do territorio.
polo que falábamos, non? Tal vez só estemos dando esa opción, a opción paisaxística, a opción académica, a opción científica, que está ben, pero hai que complementala con esta outra, que é coñecerse desde dentro. Entón, penso que hai unha excesiva clasificación do territorio, incluso desde o punto de vista do patrimonio cultural. Eu digo eu que traballo nesto. A mí non me gustan nada as clasificacións. É certo que hai que poñerlles nome, que hai que asignarlles, non? Pero agora, recentemente, chegouse esa asignación de material e inmaterial, que é tan duro, non? A mí me parece son términos así tan... material e o inmaterial. A parte inmaterial é bastante difícil de definir, non? O inmaterial, así. O tangible e intangible tamén. Pero seguimos falando en eses términos así académicos, un pouco externos, non? De algo que é alma, que é tan cerca de nós. E, ademais, o miramos de unha forma tutelar e paternalista. Esta é a clave para min. A cultura tradicional, o coñecemento e o saber tradicional é sempre subsidiario. E nós sempre vamos con esa idea de que vamos incluso eu mesma, aquí, o sempre, de que estamos ensinando. Eu creo que o que temos é que aprender. Esa foi a miña conciencia cando saín ao campo. Que me din conta de todo o que tiña que aprender. E dixen, mi madriña, non sei nada. E sigo sabendo pouco. Bueno, podedes intervir cando querades, de verdad, porque a veces parece aquí este discurso. Si queredes interrumpir, para aportar algo personal, si queredes preguntar ou porque non entendedes, sin problema, relaxadamente, que vos vexo aí moi... Porque entendo que este mesmo discurso meu ás veces é así un pouco... non sei, sobrecolledor tamén. Porque eu ao mesmo tempo que vos conto isto tamén vos estou vinculando. Como me vincula a miña xente. Cada vez que vou a un territorio, quedo ali. Cóstame moito desvincularme del. Levo-mo para casa, gustaríame continuar, teño todos os proxectos interrompidos, desgraciadamente, porque teño que traballar, e eu son unha persona autónoma, e teño familia, e en fin, que me dá moita pena porque en todos eles teño deixado propostas por escrito para que se levaran a cabo, un pouco para marcar líneas a seguir, non se siguen porque choca frontalmente con intereses, moitas veces, bueno, xa sabemos, económicos e de todo tipo, pero bueno. Quero decir que o principal para aprender é ter a humildade. Entón, para aprender da cultura tradicional temos que ter a humildade de recoñecer que temos que aprender deles e delas, que hai que aprender moitas cousas. Podemos ensinarnos algo, pero realmente, eu, pola miña parte, moi pouco. Ollos abertos, oídos abertos e estar moi atenta a todo. Entón, cando se planifica sobre o territorio, e aquí falo de ordenación urbana e ordenación rural tamén, as planificacións sobre o territorio, as políticas agrarias, todo o que se ten levado, non atendeu en absoluto a isto que vos estou contando. Que vos vou dicir da concentración parcelaria? Porque é un tema que eu a vivín antes, durante e despois, e non teño palabras, porque o desmantelamento dun territorio, dunha ordenación territorial, de unha acumulación e dunha experiencia que garantizaba, o que vos decía, unha autosuficiencia, e pasamos a unha dependencia. Ten servido a concentración parcelaria para, sí, efectivamente, realizar parcelas grandes onde poder meter monocultivos de todo tipo, que senón sería imposible. Me refiro a eucaliptos, millo, agora viñas e parques eólicos, minerías e que vos vou a contar. Isto daría para moito, pero bueno. Entón, non sei moi ben se é unha ordenación do territorio ou unha desordenación do territorio. Todo isto leva implícito este desorden a desaparición, por suposto, do que eu estou dicindo, da parte sobrenatural, mitolóxica, que é unha paisaxe paralela, que está construída e que eu a teño cartografiada. Isto son as ferramentas que me proporcionou a arqueoloxía, non? Ao ter que manexar a xeografía e a topografía e a fotografía, en fin, é moi multidisciplinar, non? Tamén cartografiei, xeolocalicei sobre os territorios todos os mitos.
e entonces sale unha paisaxe espectacular. Que se a di Tolkien, pois está ben, pero resulta que Tolkien tamén leía cousas de aquí, que ten libros de aquí, por eso pudo construir estas paisaxes tamén literarias basadas no mítico, que ele era unha persona clarividente tamén. Entón, se desatendemos os códigos culturais preexistentes, ten a cabo este desorde, que é un pouco caótico, non? Entón pasa a ser unha paisaxe estandarizada, sin discurso, muda, porque eliminamos o discurso que tiña. A toponimia, non está nesto, está noutro, se vos poño o plano, pero bueno, falarei, é como devolverlle unha parte importantísima. A toponimia en si mesmo, e este o tedes no proxecto Terra, a toponimia en si mesma é un patrimonio, só ela. Non chegan persoas para abranguela, de feito está Galicia nomeada, afortunadamente, e todas estas persoas traballando aí detrás. Eu teño moito que aportarlles de todos estes 30 anos, pero necesito tamén tempo, porque aportareilles a toponimia e o significado e os códigos e as historias que hai detrás de cada nome. As lendas e todo o discurso de como viven os homes e as mulleres por outro lado, porque isto hai que decilo. Logo hai unha visión femenina do mesmo, que nunca se considerou. Por qué? Porque eran antropólogos os homes. Antropólogos ou xeólogos tamén, ou biólogos, ou arquitectos, ou o que fose. A formación estaba máis, digo, desde os inicios, non? As mulleres nos incorporamos máis recentemente. Entón, eu descubrín nesto, eu tiña a miña propia mirada, que non coincidía coa deles. Pero, bueno, pensaba que era miña de Ana. Non. Pois hai unha mirada femenina que me transmitiron todas as mulleres, que ten moito que ver co todo o legado sagrado, que é o que controlamos nós. Xa me inclúo a mí, antes decía elas, pero ahora digo nós, que ten que ver co nacemento e ca morte, o dominio de todo que, nada menos, todo, a terra, a raíz, con todo sobrenatural. E cando vin isto, e a min pasoume estando no campo con arqueólogos, a eles os mandaban marchar e quedaban as horas comigo. Entón, en todo este discurso que vos digo, hai tempo ritual e espacio ritual, que tampouco se ten en conta, as temporalidades e os espacios. Vale? Falamos de territorio, paisaxe e espacio, que é outra cousa. A donde me levan elas para falar de determinadas cousas? E en que momento me levan elas para falar de determinadas cousas? Xa non vos digo nada cando é unha transmisión sagrada ou unha sanación. En canto sobre a maternidade e a crianza, isto sabe Vivi, porque foi compañeira de que montamos a asociación de Mamo, a Palazación Materna, hai moitos anos. Para min foi unha apertura, o que puden eu aportar e conxeniar, sintonizar con todas estas compañeiras cando sentíamos a maternidade dunha maneira, non? Máis ligada a todas estas raíces. Eu tiven os meus fillos en casa, pero como tivo toda a humanidade hasta agora, non ten ningún mérito, e a crianza igual, non? Como se fixo intuitivamente, polo que mamei tamén da miña nai, en todos os sentidos, como código cultural que ela me transmitiu, son transmisións silenciosas, nas que hai que aprender, como esta, hai outras transmisións silenciosas, de oficios, de todo. Entón, bueno, pois empecei, dixen, vamos a falar en feminino tamén neste sentido, como se percibe. Por exemplo, na costa, hai 2 ou 3 anos estive na Costa da Morte traballando en Corme. Fixen un traballo específico do territorio ali en Corme, na península, no Roncudo, moi diferente, diferente como os percebeiros interiorizan o territorio e ordenan, e as percebeiras. Va ligado aos seus tempos, aos seus sentires, a súa maneira de ver. Elas son de terra para fora e eles son de mar para dentro. Por lo tanto, conflúen no mesmo lugar, no mesmo territorio, é doble toponimia, que isto acontece tamén, os sabedes, por parroquias, por lugares, por aldeas. Diferentes aldeas, diferentes parroquias chaman a un mesmo lugar de diferentes formas. Pois o territorio visto desde o mar ten un nome e visto desde a terra ten outro, os mesmos lugares. Co cual duplícase, como vedes, afortunadamente, o patrimonio cultural. E, ademais, hai a visión femenina e masculina tamén, que enriquece todo isto. É dicir, todo é bastante máis complexo. Por iso digo que, para resumilo así, perdonar se ao millor vos condenso moitas cousas. Entón, partindo dun territorio desvitalizado, que penso
son un pouco dura, mellor con estas cousas, coas formas de decilo, pero desalmado sería máis duro decilo, e penso que é así. Temos que partir desta autocrítica, non? De empezar a pensar desde aí. Humildade, aprendizaxe, ir ao encontro cos lugares, escoitalos, sentilos, aí entramos na alma do territorio. Entonces entenderemos que o territorio ten vocación e temperamento propio, exactamente igual que nós, que os seres humanos. Temos unha vocación, eu falaba antes da miña vocación co arqueóloga, pois o territorio igual. Hai territorios para sanar, hai territorios para hospedar, hai territorios para morrer, hai territorios de lecer, de festividade, de celebración, hai territorios, bueno, territorios e tránsitos. Atención, que logo están todas esas arterias e vías como a circulación de tránsitos que tamén son para vivir. Ten unha discursiva propia e diversa. Eu tamén digo, a min me pasou cos lugares, eu pensei que eu iba aos lugares, pero ao encontro deles, pero non, son os lugares os que te chaman a ti. Despois vin unha serie de coincidencias, entendín desde que eu comecei que fixen un percorrido circular, porque eu son da costa, do mar, nacín, me fun pa a montaña de Lugo, zona de Samos, o Caurel, Triacastela, aí foi onde aprendín, onde conectei, arraiguei, e finalmente acabei pasando por Santiago, que é un lugar espiritual de coñecemento, e regresei ao mar, a través de Corme e a Coruña, que é de onde son, porque estudiei a cidade, bueno, desde o punto de vista tamén da toponimia. O sábado pasado fixen unha visita guiada, un pouco donde nacín. Retornei a donde nacín, pero para iso foi necesario que aprendera moitas cousas. Tiven que facer esta espiral como os laberintos dos petroglifos. Todos eses códigos que están falando desde a prehistoria. Pois cada un temos o noso percurso e o entendemos moitos anos despois, non? Nos aparecen estas claves. Entón, a vocación e o temperamento propio é alucinante. Igual que estaba mirando esta auga, que me estou acordando dos lugares que teñen auga, estas augas que temos en Galicia e norte de Portugal, que son impresionantes, as augas termais e todo eso. Aí xa hai un discurso milenario tamén. As referencias e os relatos, escoitalos, as voces, atender aos códigos culturais, aos significados, ao simbólico e á poética dos lugares, porque ten unha poética. Eu penso que nos, ao estar ahora distantes e ao perder estes códigos, hai un desarrollo. E coa globalización, esa palabra que a mí me mete medo, sinceramente, o global. O global temos perdido a diversidade, non só a diversidade, a biodiversidade, sino tamén a biodiversidade cultural en todos os aspectos. Estamos uniformizados cada vez máis. Bueno, comeza un novo mundo, comeza unha nova era, será como ten que ser. A min tocoume dicilo. Sí, agora teño, é unha conciencia que tamén que acabo de ver, non? Que acabo de descubrir en min. Porque os decía, cando falaba con esta xente maior, decía, mira, os últimos transmisores, pero a maior ahora son eu, porque aquela era unha rapaza. E digo, pois ahora son eu a que dinme conta que en toda esta aprendizaxe miña fixen un acompañamento, un velorio, porque atendín a moitas persoas con moita tristura, conscientes, con plena conciencia que eran os últimos que teñan esta transmisión que a eles les viña dada por xeneracións, de repente caía, pum, nun abismo, porque nin siquiera están os fillos na casa, as terras a quen quedan, a casa o que queda, non hai a quen legar. As persoas, además, ahora viaxamos, te vas a estudiar fora, te casas xa non co da parroquia do lado, que xa era moito, sino co de... Entón, eso quedou aí. E como son conscientes, e eran conscientes perfectamente que o territorio se desorganizaba e se desmantelaba, a expresión que é moi simpática é isto queda a selva. Selva é o desorden, porque, ainda que nos parezca toda a paisaxe vista así desde o noso punto de vista, tan bonita, tan estética, a paisaxe estaba totalmente organizada. Bueno, xa sabemos, os digo polos nomes, non? Responde unha construción xermánica do territorio, non latina, e iso nos lo dá a perspectiva histórica, arqueolóxica e antropolóxica, porque somos a consecuencia, como todos os sitios, de moitas culturas e influencias que pasaron por aquí, eso é certo. A ver, a base fundamental é indoeuropea, que somos de formación, de filiación indoeuropea. A seguinte, para mí, sin ninguna dúbida, é a celta. Por moito que o sabía a xeración nosa, da que se puso en cuestión,
se pon por cuestións raciais, unhas cosas que son difíciles de... que hai que ser moi enrevesado, pero sí, temos unha transmisión cultural, mitolóxica, territorial celta, clarísima, coas diversidades, e ainda por riba Galicia co celta arcaico. Por eso a mitoloxía reflexa que desde aquí se conquistou Irlanda e todo eso. Atención a todas estas verdades que se din desde os mitos. Logo temos unha transmisión cristiana, importantísima, tamén, pero moi particular en Galicia. Aquí empezou o monaquismo. Aquí xa hubo viaxeiras. Onte cando falaba Valeriá e falaba de Rosalía. En Rosalía xa non quero entrar, porque se me entro só unha cousa do que quere decir Rosalía de Castro, de verdade vos lo digo, a poesía de Rosalía está chea de códigos culturais. Ela sí que tuvo a lucidez porque estaba arraigada, estaba sintonizada. Todo o que conta Rosalía, igual que as coplas populares, igual que a música, está codificado. Desde o poema Negra Sombra, que vou escribir no periódico, porque quero que porque teño visto artigos no periódico e quero que se saiba en que código está falando Rosalía. Rosalía está falando desde os paisanos e as paisanas, efectivamente. Era consciente de todo isto que vos estou contando e o supo poetizar. E nos fixo un gran favor no século XIX. Non porque utilizara a palabra paisaxe, por todo o que utilizou. E porque todo o que utilizou codificado e lle deu esa dignidade. Bueno, pois xa viaxou o padre Sarmiento no século XVIII e falou da toponimia e falou do legado biolóxico, das plantas, do curativo, de todo isto falaba o padre Sarmiento tamén, un ilustrado. E moito antes, no século IV, Exeria, como sabedes, unha muller fixo a viaxe aos santos lugares a Jerusalén e escribiu toda a liturxia e todo o que viu na viaxe. Hai viaxeiros e viaxeiros de época inmemorial. O Códice Calistino, tamén que se atribúe a Almérico Picó, tamén estaba Gerberga de Flandes detrás, que asina con el e nunca se fala deso. Era unha muller e un home, os dous, os que escribiron o Códice Calistino. E logo todos os que non escribiron. Todos e todas as que non escribiron que non sabemos, pero que están aí. E que nos veñen nesa transmisión, claro. Entón, é importante estar disponibles, e isto vos estades disponibles porque estades hoxe aquí para escoitar isto, que o sistema educativo este disponible a escoitar isto e predispoña as xeracións novas a escoitar isto tamén, hai que conseguilo, para sintonizar e sentir eso, estar vinculados, non desarraigados. A memoria, cando fala da memoria do territorio, igual que a nosa, a memoria acumulada, son os lugares que se viviron e sentiron intensamente. Son acumulación de experiencias de todo tipo. Si estamos disponibles para isto, se atendemos ás revelacións do territorio, podemos conseguir moita información e moito coñecemento en cada territorio específico antes de traballar sobre el, que é o que fago eu. Cando traballo en urbanismo, en planeamento, estou tamén nunha oficina de rehabilitación dun casco histórico, que levo 20 anos, cando traballo con estudios de arquitectura, con personas, vou eu antes, sempre digo, primeiro vou eu, e despois, con todo isto, é o que vos paso a partir de aquí para traballar co territorio, sabes? Para crear vanguarda, porque non se trata de mimetizar ni de conxelar nada, sino de inspirarse, coñecer e a partir de aí ordenar o territorio, porque senón violentas ese territorio, como teño visto. Hai violencia sobre ele en este sentido. Se ti non atendes as necesidades veciñais, a como se moven, como se moven as mulleres, como se moven os homes, como se moven os nenos, como se respira, como descoñeces completamente ese mundo, pois o violentas. E digo isto, porque fixemos intervencións sobre lavadoiros, que son espazos femininos. Se eu non sei, eu lavei en lavadoiro, afortunadamente, que a miña nai, e estaba atenta, era unha nena, e estaba atenta a todo o que escoitaba, e me din conta, naquele momento, cando me reencontrei de maior cos lavadoiros e cas mulleres maiores, é o sitio para ir a mocear, é o sitio de transgresión, onde non te controlan, onde elas podían estar sin estar controladas, e toda unha serie de cuestións terapéuticas, e moito máis, que se ti planificas sobre os lavadoiros, poden quedar como lugares bonitos, sí, pero asépticos. E é perfectamente posible recuperar e dotar dun novo significado, pero sin traicionar a memoria, vale?
É dicir, inspirarse e crear cousas novas que a mocidade además acepta perfectamente. Eu creo que non só acepta, sino que demanda. Confío bastante nas novas xeracións, a pesar de todo isto que estou dicindo, porque as vexo realmente interesadas e interesados en rescatar todo isto. Creo que veñen xa con unha vibración, dicindo, con unha conciencia, ¿no? Que a mellor nos tuvemos que ir adquirindo pouco a pouco, porque pertenecíamos a este mundo, un pouco así de lado, e non sabíamos se aquí ou ali, aquilo non me gusta, pero que ven tan pouco, e elas parece que xa que están aí como sabendo que había, o que é, e reclaman un pouco tamén eso, ¿no? Queremos saber isto e reinterpretalo a nosa maneira, porque é posible, todos estes lugares é posible facelo, ¿no? Bueno, entón, falaba, a ordenación agraria tradicional é un patrimonio tamén en sí mesmo, ou era, porque pouco queda da ordenación agraria tradicional. Ten un léxico propio, hai diversidade, hai biodiversidade, hai arquitecturas e construcións do territorio. Por exemplo, se falamos do rural, pontes, pazos, torres, penedas, etc., están actuando sobre lugares con desa memoria acumulada, donde se fixeron determinadas construcións, e aquí tamén quero facer unha aclaración, non por monumental ten maior importancia. Non é a monumentalización, hai fontes que non están monumentalizadas, ni siquiera arquitecturadas, simplemente sae auga dunha poza. E esas fontes teñen máis trascendencia cultural e na comunidade, son máis importantes, son máis valoradas, son máis queridas. E cando actuamos sobre estes lugares, ás veces, se tapan, se cubren. Nin se sabe, están a monte, porque xa se descuidan as limpezas. Eso é agresividade e violencia sobre o territorio. Aí é onde falo de que estamos violentando as persoas que viven neses lugares. É importante coñecer esos códigos. Unha pedra que ten un nome, unha árbore que ten un nome, que foi o que fixen o ano pasado. Vou ir máis rápida, porque senón... Bueno, falamos dos... Cales son estes códigos? O da linguaxe ou da toponimia, como os decía, considerando a hidronimia, que é a máis antiga, ademais, a talasonimia, a oiconimia, que son os nomes das casas, que tamén nos lugares teñen nomes de seu as casas. A toponimia é invocar e evocar. Só con decir o nome estamos evocando. É como cando eu chamo a unha persona. Pois se eres Sabela, Sabela é ela. Entón estou invocándoa. É importante decir os topónimos, conservalos e volver a chamalos polo seu nome, porque estás reactivando. Entón, aquí, onde estamos? Lamas de Abade. É importante saber que estamos en Lamas de Abade. Non teño estudiado esta zona, pero xa nos está falando. Está falando de unhas lamas, que sabemos o que son, un tremo, unha cantidade... E dun abade. É dicir, estamos en un igresario, en un territorio eclesiástico. De quen? De que lugar? De que mosteiro? De que convento? De que ermida? De que o que seña? Vale, aquí xa estamos con un sitio con memoria. Entón, é importante sempre, por iso digo da toponimia. Cando foi o caso del Viña, en Coruña, eu traballei no Castro, primeiro como arqueóloga, cando era unha rapaza, antes de empezar na facultade, colaboraba como Museo Arqueolóxico da Coruña, e despois retornei, curioso, a estudiar, tampouco pensar, ves? A estudar, ademais, a toponimia, o Castro e a ordenación. Cando a universidade se superpuso sobre un territorio sin consideralo en absoluto. A universidade e a cidade. Desmantelou e escangallou a terra das lavandeiras, que era aquelo. Eu, cando fixen o traballo de campo, estaba embarazada de 9 meses e axudoume moito coas mulleres, ao verme embarazada, a transmitirme moitas cousas dese legado e desa transmisión, porque estaba en un estado excepcional. Sí, moi valorado na sociedade tradicional, non? Porque iba a ter familia. Bueno, isto sería outra... Entón, como nos superpoñemos? Como se chamaría o campus universitario de Coruña? Non é nin el Viña, nin é a Zapateira. A Zapateira é unha microfinca do Monte de Arcas, que é como se chama o monte, que se chama Monte de Arcas porque había unha necrópole funeraria de 30 túmulos, donde limitan, curioso, vos falaría dos deslindes territoriais, aquí estamos indo xa aos significados, deslindan 3 concellos e 5 parroquias. Es decir, é un deslinde de tribal, de tribus antiquísimo, como en toda Galicia,
que logo foi usado polos mosteiros, para os coutos dos mosteiros, que van todos por estes mismos lindes, logo por las provincias e despois polos concellos. Son a sucesión, non? A xenealoxía administrativa que chega hasta hoxe. E aí está a mitoloxía. Todo ese monte de Arcas, eu recollín todas as lendas e todos os mitos que estaban ali fixados. Vale, pois, se hai que poñerlle unha denominación ao campus universitario, tiña que se chamar a Mariña Dourada, porque é o nome que ten donde está. A Mariña Dourada, por que? Porque é unha zona de mariña e porque había vides. Todo eso, San Cristóbal das Viñas, as parroquias eran viñedos. Fixarodevos que bonito e que evocativo. A Mariña Dourada. Xa o nome o di todo. E é bastante máis bonito que Campus del Viño. Bueno, poño este como exemplo. Vale. Falamos do código de linguaxe, falamos do código viario, que antes vos insinuei, os tránsitos, importantísimos os tránsitos. Só agora andamos a velocidade, en coche, e non nos percatamos dos tránsitos. O Camiño de Santiago está falando deso. O Camiño de Santiago, pa xente de Ribadura e da Prata, é o camiño polo que viñan a vender a froita. Se falas cos de Padrón, Rois, eu que sei, eu cando traballei coas mulleres no Faramello, viñan a vender leite. Se falas cas de Fisterra, viñan a vender peixe, desde Fisterra. Es decir, estos camiños, estos tránsitos milenarios, son de toda a vida. E, además, foron camiño de peregrinación, vale? Ese outro código que se propuso despois, non? A mítica Xacobea sobre ele. Pero que todos os nosos pais, bueno, ao mellor os nosos pais non, os meus, por aí. Os nosos avós viñan andando, iban andando a todos os lugares. E aí hai todo unha serie de elementos que interaccionan co camiño, con ese tránsito, non van así. Fontes, porque había que beber. Árbores que se enxertaban nos camiños para a froita, para ir comendo froita. Isto facía xente da Ulla, viñan comendo froita hasta Santiago. Lugares sagrados, claro, tamén, para protexerse, onde se facían ceremoniais ou algún tipo de... que iba a decir tamén? Pedras pousadoiras. As pedras pousadoiras non as vedes, están nos valados, para sentarse, para pousar a carga, porque viñan con toda a cabeza, as mulleres, claro. En fin, tantas e tantas, os cruceiros, tantas e tantas cousas que vos diría. E se vos digo ademais os códigos, por que non podes pasar por aí, tes que dar unha volta por aí, os códigos simbólicos? Por que tes que entrar dunha maneira e non de outra? Porque, bueno, inabarcable, como vos digo, son moitísimas cousas. Entón, atención aos tránsitos, aos viarios. A rede viaria heredada, a rede viaria sacralizada, as corredoiras sacramentais. Hai camiños de vivos e camiños de mortos, as que van aos cimiterios, onde se fan os responsos, onde se paran determinados sitios o cura a facer un responso. Eu teño unha anécdota moi simpática deste ano, en Noia, que vos la vou contar. Estando eu na oficina, vou un día a semana, sucedeu nunha parroquia moi perto, que unha persona, unha muller nova, comprou unha casa e a casa tiña un valado con unha cruz bastante dun metro de granito, no valado que pechaba a casa. A muller mandou a cruz para baixo e deixou-na ciscada detrás da casa e empezou a medrar a erva. O escándalo que isto supuso na comunidade, o sea, non é moi entendible para os políticos ou para a administración que alguén se te veña a queixar de que tirou a cruz. Como se puido tirar a cruz e non colocala, ademais? E por que tirar a cruz? Entón, claro, do que se fala, mandaron a arqueóloga porque saben que me ocupo destas cousas raras. Entón, a ver que che di, seguro que ela te dá unha solución. Entón, o primeiro que veu foi un mariñeiro novo, unha persoa nova, máis nova que a min, e dixo, a ver, me dixeron que falara con usted que parece ser que fai algo, que pode facer algo. E dime, é que tiraron a cruz, como é posible? Esta muller, xa lle dixemos, non sei que. E non nos fai caso, non se va a poñer. E dice, mire, eu non saio ao mar, atención a isto, eu non saio ao mar hasta que a cruz este posta. Aquí estamos falando dos comportamentos, vos dades conta, simbólicos. E dixenlle, non se preocupe que a cruz vai para arriba, que me encargo eu. Bueno, veremos. Tentei, fun ao lugar, fun ca policía, porque a veces tens que ir ao policía, pero eu prefería ir só, porque... E non houve maneira de falar con esta rapaza que comprou a casa. Eu creo que había unha actitude manifesta de non querer. Fixen fotos, medín, fun despois eu só pola miña conta. Tampouco había maneira de falar con ela. Volvou, o mariñeiro viña cada semana.
mire que vou sair ao mar e a cruz non está posta, E dixenlle, mire, eu vou falar con xente maior, usted, millor que vaya, porque vin que era millor ir con el a falar con alguna persona. Lle dixen, pode dicir a alguna xente maior que quero recoller información sobre a cruz para facer un informe e estar ben fundamentada, porque eu non son de aí, non coñezo. Quería coñecer os códigos. Sí, claro, me dixo, a xente maior encantada. E ala vou e falo con unha señora de 90 e pico anos, que me estaba esperando ali na porta, que te miren así de arriba a baixo, a ver que tal. E xa nada máis, eu sintonizo moi ben ca xente maior. É algo que me pasa desde nena, por iso non foi algo, tamén fun aprendendo, pero eles perciben que se poden confesar, que hai unha confianza, que a ti cho podo contar. Entón, enseguida me empezou a dicir frase da muller. Me dixo, mira, eu estou cun pé en Santa Cristina. Santa Cristina é o cemiterio. Xa estou cun pé en Santa Cristina, pero non me vou morrer hasta que a cruz este posta. Dixen, xa temos dous. Un mariñeiro que non vai ao mar e unha señora que non vai morrer mentre a cruz non este posta. Claro, ela empezou a decir o que eu xa sabía e que tamén lle iba dicindo, por eso se teñen esa confianza. Ali paraban a facer o responso os seus antepasados. Todos os difuntiños de Santa Cristina ali parábase. Era unha encrucillada, claro. Era un camiño que iba a unha fonte. E mil e un detalles máis. Entón tamén ela dixo, está segura de que iso vai ir para... Sí, muller, eu vou facer. Bueno, conseguindo, pero con unha contundencia. Houve que aplicar como unha especie de ameaza. Dixen, vou facer un informe sancionador, sabes, un expediente que non iba a ir a ningún lado. Ninguén iba a facer nada, porque o sei, e sabémolo todos, e todas, pero se colocou a cruz. E hai santo remedio. Pois unha cousa que parece pequena, que parece menor, e non o é. E logo hai espacios supermonumentalizados, ao mellor, que están máis desprovistos de significado, porque xa o perdeu, infelizmente, o sabe Deus por qué. O sea, que hai que atender a todos eses elementos menores, porque non son menores, son maiores. E iso que quería tamén que vos transmitirades nas clases e que o proxecto Terra teña en conta. Vale, ora vamos ao código sagrado e sobrenatural, que é o máis difícil e o que está perdido. A mitoloxía, os santuarios, os lugares de sanación, todos estes códigos simbólicos que están nas lendas, que están nesa transmisión, é fundamental. Isto dá para un curso de varios anos, se vos poño a dicir. Isto é o que eu cartografiei. É dicir, ali hai un encanto, aparece unha moura, eu coloco o sitio porque xa se perden. E aparte, bueno, eso, coas diversas políticas agrarias está todo desmantelado, non? Pero como se chamaba a pedra, como se chamaba a árbore, como se chamaba a fonte, aquí que contaban de onde a onde iban, onde quitaban a sombra ou o aire, como facían, en que momento, a que hora, o sábado ás 12, todo ten unha temporalidade, é fundamental ese territorio. E é un patrimonio que temos nós para deixar impresionante e para entender os outros territorios, porque vou vos dicir unha cousa, aos lugares aos que me movín, incluída Granada, que din ali un seminario de arquitectura, eu percibo isto en outros territorios, igual, porque pensaba que era algo, ao mellor, moi local de aquí. Teño estado en Escocia hai pouco e suben onde había pedras de fecundidade en sitios que nin eles o sabían nin poñía nada. Despois eu buscando encontrei o nome en gaélico e significaba eso. Quero decir, se coñecemos estes códigos en lugares, e eso, na Europa Atlántica, sabes, onde hubo conventos, mosteiros, onde hai unha pedra fecundante, donde... porque son os mesmos. O sea, eu non vexo paisaxes, vexo o territorio, estou lendo ese discurso que aprendín da xente, que aprendín a ver e que podo ver sobre cartografías. As cartografías que manexamos, vexo, digo, aquí hai unha portela. Pois aquí vai haber unhas mámoas, seguro, e tal e cual, e se ademais está posta a toponimia, nin se quero ni contar, casi non fai falta sair ao campo. Bueno, sí, fai falta para escoitar a xente e que te conten eso, pero quero decir que vamos con unha vantaxe lendo así, lendo, escoitando e sabendo estes códigos. As cartografías funerarias, as cartografías da morte. Aquí había oficio do ben morrer. Os clérigos da Concepción eran para eso. Hai todas estas virxes da boa morte. Teño estudiado eso e dado cursos sobre eso, que é importantísimo. E Santiago é un lugar para ben morrer. Claro, pasando por Fisterra, que é realmente o sitio onde se pasa a Olén, a outro lado. Os cabos do mundo de Galicia. Coruña é un cabo do mundo, por eso ten un faro de Hércules. Un Hércules, antes un xigante xerión, e está cheo de cruces e de mitos. Hai sereas, homes mariños, e nunca estuvo habitado hasta o século XX. A península da Torre. Esa é outra Fisterra. Estamos no Atlántico, volvo a insistir,
nun fin do mundo, nun sol poñente. Que máis? A ordenación urbana, porque sempre se fala do rural. Parece que todo isto é do rural. Non, acabo de falar de Coruña. O mismo que había no rural había nas cidades. Exactamente igual. Que pasa? Que as cidades se sobrepuxeron sobre eses lugares. E aí hubo un control e unha supervisión administrativa, eclesiástica, de autoridade que borrou máis, claro, que controlou máis eses códigos. Pero siguen falando a través da toponimia e o que vos digo, e do legado cultural que queda. A ver, se tocaban os sinos a parto, cando as mulleres estaban de parto, en Santiago, en Tui, en Coruña, en todos os sitios. Ese é outro código, ves? O sonoro. Xa sabedes que había, os sinos tocaban a morte, a casamento, incendio. Había que saber o código de como sonaban. Por exemplo, entonces, as cidades, Pontevedra, a zona dos mareantes, as confrarías gremiais recollen todo este saber tamén e teñen un patrón tutelar e eso tiña antes outro patrón ou outra patroa ou esas ceremoniais eu fixen sobre as alfombras florais que teño un PowerPoint moi chulo porque claro, tan floral, tan bonito e tan artístico non polas alfombras, senón polas ceremonias como van elas vestidas de flores, as mulleres como iban vestidas de flores antes que entronca cos maios e cas cantigas medievais, o que contan esas. Sí, é que todo tan... Os nosos poetas, os trovadores, inspirados nas mulleres, as cantigas de amigo e todo que eran as mulleres as transmisoras, falan de todos estes códigos. E claro que falan da paisaxe, pero se están falando constantemente das abeleiras floridas, das aves do meu amigo, dos cervos, das fontes, digo, pero se xa estaban no século XIII e XII, e antes, o código calistino. Temos tantas fontes diversas para traballar sobre o territorio. Eu no confinamento escribín un libro das flores, este que vos estou contando, no que estudiei todas as cantigas medievais, porque tiña, e además gustame, é outra cousa que me gusta moito, e as analicei. Hai unha historiadora portuguesa, eu colaboro moito cos portugueses, do século XIX, eu sinto, pero son os autores dos XIX, os que aí onde se cortou un pouco esa visión. Eu penso que moi como se dice cando eres? Clarividente, ou visionarios do que iba a pasar. Unha muller alemana, Carolina Michaelis de Vasconcelos, a famosa Carolina das Cantigas, é verdade, mira que curioso, das cantigas medievais e das cantigas que cantamos, a saia da Carolina, isto me estaba vendo. Pois esta Carolina tiña unha formación impresionante, sabía moitos idiomas, sabía árabe, e a súa formación xermánica tamén axudaba moito. Se casou con portugués e foi a primeira profesora de Coimbra. O que ten escrito, o meu libro estou citando todo o tempo, e non teño que publicalo, pero está escrito. Había que facerlle unha homenaxe a Carolina Michaelis, porque non sei onde sacou tempo, vida, forza para escribir o que escribiu, falando das cantigas, porque ela sí que abordou esta análise non desde un punto de vista filolóxico e literario, sino desde todo isto que estou falando eu. Quedei alucinada. Según a leía, dicía, pero como non se estudiou isto antes? Ela cita, además, ten a honestidade de citar a todos os que ela mesma cita. Franceses, alemáns, portugueses, galegos, hai aí mogollón, españois, cataláns, occitanos. E está dicindo isto que estou dicindo eu aquí. Digo, pero se iso decía Carolina. E o di das cantigas. Está todo recollido dunha transmisión oral. Que curas, porque sabemos que Airas Nunes era un sacerdote, curas, me refiro que hai un punto de vista espiritual, somos os únicos que temos cantigas de romaría. De romaría, non as teñen as cantigas alemanas, que son moi antigas tamén, nin as francesas, nin as provenzais. E esa é esencialmente territorial, a cantiga de romaría. Está falando dos santuarios, dos lugares onde va a buscar o meu amigo, e todo o que elas contan ali, e todo iso que sabe de aves, de cervas, de todo o que se fala son códigos. Está detrás, temos que coñecer a mitoloxía para saber o que están cantando e dicindo. E me vou polos cerros de Úbeda. Vale, estaba falando das arquitecturas urbanas, da ordenación urbana, das conductas simbólicas nestes espacios urbanos, outro exemplo que vos poño, Noia de Novo, ou calquer outro sitio, tivo unha muralla medieval, xa non existe, a xente sigue comportándose como se houbera muralla. Eso sabémolo. As rúas teñen as portas das murallas, como Santiago, sigues entrando polas portas. A xente sigue facendo a feira nos sitios de feira, intramurallas e extramurallas. Ahora se está cambiando todo eso. Pero estou falando de Noia, por exemplo.
Por poñeros unha conducta simbólica, vale? Nos movemos igual que en época medieval. Está o urbanismo medieval aí, con as súas sinuosidades, non son espacios geométricos como agora, calculados e cartesianos, sino que a suma de experiencias distintas dan todas estas sinuosidades. Somos un país sinuoso e ondulante. Os mitos fundacionais, as liñaxes. Os mitos están fundamentando as familias. As liñaxes nobiliarias galegas están baseadas en mitos. Por exemplo, o máis coñecido, a serea dos Mariño, que utiliza Castelao, que sale o escudo da serea, unha serea, mito fundacional dun apelido Mariño, nada menos que toda esa sinaloxía. Os Lousada, os lagartos, en Quiroga, lagartos, como ves, son bichería, eu chamo estas metamorfosis, non? Estos seres míticos espectaculares, porque se van metamorfoseando, ademais. Proveñen dunha invasión de lagartos que saían debaixo dunhas lousas, son os Lousada. Os Saavedra, que, por certo, Cervantes Saavedra, fanme moita gracia, porque son os dous sitios de Lugo, de aí che viña Miguel. E nada menos que Saavedra, que era unha serpe que habitaba unha lagoa. E ven a estirpe Saavedra, que además en si mesma significa o Castro Vello. En fin, e hai moitas máis liñaxes, pero ese sería outro patrimonio para entrar e pararse aí. E aquí entraría a montaña mítica, teño aquí este dragón, o dragón do Pico Sacro, porque a fundación de Compostela se debe ao Pico Sacro. O mito fundacional de Compostela é o Pico Sacro e a raíña Lupa. Unha raíña loba, que aquí, pois é a raíña loba, mira que folclore. Sí, pero é a mesma luparia que romana, pero ali é luperca, ya teñen un monumento. Vos dades conta? A fundación de Roma dese outro santuario foi unha loba, e a fundación de Santiago é esta loba, unha loba atlántica. E está en dous bosques. O bosque, o Monte Licino, que se chamaba antes de ser Pico Sacro, chamouse así cando foi sacralizado, pero antes se chamaba Bosque Licino, o Bosque das Obreiras. E o Bosque de Libredón. Estamos falando de dous bosques. Isto va para as biólogas e os biólogos. Os códigos culturais son bosques sagrados, son németo, donde viven divinidades, que a cristiandade pasou a convertir en raíña loba, en raíña, eso sí, non lle quitou categoría, sigue sendo soberana. Como se chamaba este territorio? E utilizo a palabra territorio porque aparece así nos códices medievais. No ano 900, isto chamábase territorio, o condado da Lupa, territorio Monte Sacro. Ainda era condado da Lupa, no ano 900. E todo o tempo falan da palabra territorio, porque é territorio con esta acepción que vos digo cultural e de raíz. Teñen categoría cultural bosques, fervenzas e fontes en un momento en que estamos nunha emerxencia medioambiental. Non me extraña nada. Por uso e abuso dun territorio que acabamos con este colapso planetario ahora e que penso que a través da formación e educación hai que revitalizar, volver a dar vida ao que xa ten. A través deste vínculo sensorial. E por eso sodes tan importantes vos na formación de todo isto. Porque estades formando, atender a esta mirada para conectar aos rapaces e a xente cos seus propios territorios para que aprendan a velos así, a estimalos. Eu creo que xa os estiman. E a total ausencia desta formación en todas as etapas da educación. Isto estou dicindo agora e pasaron 30 anos desde que empecé a decir. Non existe, hai un desleixo institucional tamén. En ninguna nin en primaria, nin en secundaria, nin na universidade, nin siquiera se estuda Antropoloxía Cultural de Galicia. Entonces, se non se estuda Antropoloxía Cultural de Galicia, se non somos quen, se non somos merecentes de ser estudados, desde nós mesmos, como vamos a traballar sobre o territorio? E non o hai, a min pareceme moi grave, eu non estudiei, fixen o doutorado en Antropoloxía, estudiei arqueoloxía, estudiei historia, en ningún momento estudiamos Antropoloxía Cultural de Galicia. E en ninguna institución non temos un servicio de patrimonio etnográfico, xa non digo etnolóxico ou antropolóxico, etnográfico, non existe. Nos levan anos luz toda Europa, coas súas institucións protexendo o seu patrimonio inmaterial e os seus mitos, Suecia, Dinamarca, Francia, que esta ten etnomedicina, que tiñe.
E nós, que somos os dos poucos que mantemos vivo todo isto, eu non teño onde depositar ninguna memoria antropolóxica nin etnográfica. Entón, nin está no sistema educativo, nin está no institucional. Como vamos a progresar? Como vamos a prosperar, que sería mellor a palabra? Como vamos a avanzar? É urxentísimo. Eu pensei que nestes anos lograríamos algo e fomos para atrás. Porque antes había o Servicio de Arquitectura na Xunta e acumulaban ali cousas que facían colectivos magníficos, asociacións de veciños, colectivos culturais, rapaces, traballos de colexios, que facían recollidas e cousas, se deixaba, es que ahora non hai. Entonces, a min pareceme que estamos bueno, que estamos e que tarde, además, que é un momento... Isto o dixen nun vídeo que se fixera sobre o lumepan, que é unha tradición que xa desapareceu, que é o 30 de abril, a noite do 30 de abril, que é o 1 de maio, xusto, o que sería o Beltén céltico, a comenzo do ano luminoso, ahora estamos no ano escuro, en novembro, nos difuntos. E falei moito antes, nos anos 80, de etnocidio. E a palabra era moi dura, e o teñen cos compañeros arqueólogos que publicamos o de Samos e o traballo este de campo, que a ver se o publicamos tamén, eu escribo, porque teño cartografiado toda a mitoloxía de 180 km². Falei de etnocidio porque en aquel momento, era 1988, estaba vendo eu ainda vin os campos de cereal, a forma de moverse desas conductas simbólicas que vos digo, a mitoloxía que me contaron impresionante, e vin como se iba a acabar, as políticas que iban sobre ese territorio estaban, e dicía eu, pensei na palabra, digo, isto é un etnocidio. E é así, é duro, pero realmente foi un... E claro, como convivín con esas persoas, acompañeinas, fixen ese velorio, pois a conciencia estaba e ora os anos vas vendo que ese desmantelamento e esa torpeza de non considerar e de non estudiar. A veces somos turistas de nós mesmos, tamén o teño dito en foros de turismo, non? Parecemos turistas de nós mesmos, a veces actuando sobre os lugares dunha forma allea, o que nos ven desde fora. Concho, se visitas un lugar, tens que compórtate como é no lugar, como aprende como se moven os lugares de reunión. Se quedas nun adro, nun campo da feira, por que vamos a inventarnos outros novos? Se xa están eses, e podemos seguir reutilizándoos. Para outra cousa, o mellor é para facer outra actividade, pero atender a esas vocacións, non poñerlle unha nova en riba, non? Que realmente, normalmente, non acaba ben, e para disgusto das persoas tamén que viven no lugar, non? Bueno, vou pasar aquí as diapositivas, un pouco rápido, para poñer o foco no Pico Sacro, e que estamos en Santiago. Sí. Sí, bueno, vos diredes, dades vos o alto tamén cando querades, Isto era moito máis bonito velo con música, porque a min a música forma parte, é esa compañía que axuda, porque a música está expresando, sin palabras, en calquera cultura, a veces non é necesario. De feito que as músicas que hai aquí non son daqui, e as daqui se poden levar a outros lugares e así se entende perfectamente. Mira, precisamente o fenómeno este Tanxugueiras, ahora que se me acaba de ocurrir, o topónimo Tanxugueiras e a canción Terra. Que está facendo Tanxugueiras máis que crear vínculos? Por que ven ese éxito de unha maneira inconsciente, vos dades conta? Porque está vinculando non só a xente daqui, sino aos de fora. Todo o mundo sinte algo cando cantan, como tocan. Porque é que a música para min é o vehículo principal, o máis directo, non? O que chega antes. E que chega ao sagrado moi facilmente. Entón, Tanxugueiras están vinculando a través da música e do que elas aprenderon e da súa voz e do seu sentimento e da súa emoción, están facendo unha transmisión cultural fantástica e inconsciente para a xente que a recibe, en multitudes, tenedes visto. Entón, eso, que podíamos pasalo con música, pero como quería... Pero, bueno, tamén o expliquei. Eu, se queredes, a paso coa música, ou preferides así para detenernos ou non? Non se pronuncia.
Si, fixadevos no que se escribe, o que pasa que coa música eso vai máis rápido. Vos lo digo si antes que salga. Vas a ir, o que lle podo dar pa diante, porque son sobre todo as primeiras, mira. Túmulos funerarios prehistóricos ao pé da montaña sagrada. Estos son uns inéditos que encontrei eu hai 2 anos. Unha necrópoli no medio das casas. E claro, ninguén se reparará nelas porque están no medio das casas. A casa que está ali cortouna. O camiño, bueno, a Mamua. Ai, que claro, teño isto. A Mamua, se debe ver, non. A Mamua é Segurto. Por eso se chama Mamua, porque é como unha mama. Que curioso, non? Que se chame Mamua en Galicia. A Mamua do Terreo, onde están os mortos. Bueno, pois aí a tedes, vedes unha viña, uns carballos, e a Mamua está aí, que precisamente vou facer un control arqueolóxico porque va a pasar a pista que ten e ainda van a ampliar máis. E cataloguei, pero como se non a catalogara. Non está, non figura, en fin. Bueno, son 5 Mamuas, isto está en Lestedo, se ve desde a estrada, pasas co coche por aí, plin. Aquel eucaliptal é un castro que está ao pé da estrada tamén, chamase Socastro. E está tamén ao pé do Pico Sacro. Hai un proxecto de tala desde o 2017 para sacar todos os eucaliptos que ainda non fixemos. Cando vai ao Xamorrín, xa lles dixo. Vedes o pico de atrás? E vedes a ermida de San Sebastián? Vale, 5 mosteiros do ano 800 aquí en 4 kilómetros. Esa serra. É unha serra de seixo, do máis puro do mundo, que ten unha mina que non se ve, que está do outro lado. O mito fundacional, con covas, con un dragón que custodia os tesouros. E iso queda a capela do mosteiro. San Sebastián do Pico Sagro, San Lourenzo da Granxa, un pouco máis abaixo, con un románico chulísimo. San Tardao, que ninguén sabe onde está. É unha aldea que hai ali e que eu vin os restos. San Tardao é Santo Adriao, que como aparece nos documentos. San Tardao. San Xoán da Cova, que está baixo no río Ulla, nese abismo, que é unha preciosidade desde todos os puntos de vista. O tapou o tren, o primeiro tren, non o AVE veu despois, pero a primeira ponte que se fixo no Ulla, por certo, límite Coruña-Pontevedra, provincial, límite de concellos. Hai amigiño, límite de concellos, pero o Concello de Vedra, provincia da Coruña, fai así e colle a capela que está do outro lado do río. Que límite tan extraño. Gundián, a Virxe de Gundián, que é unha divinidade femenina, de onde nacen os tronos e as tempestades. Pois va ao Concello de Coruña, ao Concello de Vedra, a provincia da Coruña, e fan así, e o collen a Pontevedra. Só a capela, ese terreniño, pa aquí. Bien, San Tardao, San Xoán da Cova, que non se chamaba San Xoán da Cova, chamábase, cando se fundou San Xoán do Ermo. Porque Ermo en galego, en portugués, ermida, ermitán, é de sitio inhóspito. Significa, non ven dun ermo de pensar que... senón de lugares buscados a propósito, de retiro espiritual. Porque aí empezou o monaquismo. Me refiro, esta montaña está cristianizada con todo eso. San Xoán do Ermo, San Breixo de Donas, de mulleres, Concello de Boqueixón, está ali do outro lado do río tamén. O sea, é San Pedro de Donas. No 16 lle cambiaron o santo. E a Virxe de Gundián. E logo a Madalena de Ponteulla, románica tamén. A cantidad de mosteiros e emprazamentos sagrados para sacralizar este sitio, bueno, pois eu teño o código anterior todo. Toda a bichería que había antes de todo isto. Que é moi... Bueno, e o castro, eso, onde vivía esta xente. Cavidades míticas, o inframundo que conecta co sagrado. Desde esta cova, conecta co río Ulla, con sitios penedos de Concello de Teo, bueno, hai todas estas conexións invisibles que están falando, hai un discurso, hai un territorio construído, el mítico este que vos decía, impresionante. Bueno, que son as montañas? Santuarios de altura, lugares para o retiro de contemplación. Por qué? Porque hai que ir andando, para entrar en estado alterado de conciencia. Só con un esforzo, que contaba onte Valeriá, cando decía, eu estaba atendendo, que el se sentía moi mal. E digo, entrou en un estado alterado de conciencia e non se enterou. E que dixo despois? Que foi o indíxena a rezarlle. Pois isto é as percepcións que nós non sabemos identificar. Subir os santuarios e as montañas, todas as culturas, estás máis cerca de o astral, do ceo, que é outro discurso, a paisaxe de arriba. Territorio de arriba, pero se entran en estados alterados de conciencia. O cansancio, a fatiga,
desatendes todo o físico e o mental, desconectas, e te quedas no esencial. E aí tes as percepcións. Aí vas a percibir todo, además de frío e calor. Malestares, claro, malestares e cosas que ves, e incluso espíritus. Por eso os monxes, as monxas, os frades, as freiras, estaban en estes lugares retirados. Aí estás en constante, e por suposto conectado contigo mesmo, claro, cos teus antepasados, coa terra, con todo. As fervenzas que veremos despois, que non vou chegar porque se o poñemos con música, as fervenzas son lugares, falaba el do parque de Yellowstone, aquí son límites territoriais, de concellos e de parroquias, e no Pico Sacro tamén. Vou poñer aí as fervenzas. As fervenzas están nunha frecuencia vibratoria que axudan a todo isto tamén. Estes son os códigos culturais do biolóxico. E o que se me pasou comentar foi que o traballo que fixen o ano pasado, en este territorio de Monte Sacro, se fixo un convenio co Concello de Boqueixón e de Vedra, alabado sea, por enriba dos límites administrativos. Sí, e moi ben, estou moi contenta por parte dos dous concellos, por toda a vontade que puxeron, para levar a cabo todo isto. E empecé polas árbores, dixen, vou buscar as sobreiras. Entón, se localicei con un biólogo, con Antón Bouzas, todas as sobreiras que quedan supervivintes de todas estas políticas agrarias e de incendios e de todo. Todo o que hai sobre a corticeira. Hasta Lestedo chaman corticeira, de Lestedo para lá son sobreiras. A cantidad de cousas que falan as árbores, que son sagradas, como foron conservadas, como persoas incluso as compraron na parcelaria para que non as cortaran. Hai algunhas espectaculares en tamaño, en dimensión, que debían estar catalogadas. Bueno, nos fixemos ficha unha por unha. Inventaríamos 280 e pico, que xa son bastantes. Pero desas, bueno, según estimo Well, por categorías que traballades en bioloxía, deporte, de dimensiones, bueno, reducimos. Pero teñen mito, hainas con nome propio, bueno, a corticeira grande da fonte do Pico Sacro, que a fonte non está, que xa a levou un alcalde. A corticeira grande, as 3 sobreiras, con estampiñas no camiño que deixa a xente, con flores, con bancos onde se reúnen os vellos en esas sobreiras. Pois xa vos digo, xente que na parcelaria comprou unha finca e pagaba para que non cortaran a sobreira. Bueno, teño unha cantidad de relatos sobre elas. E tamén era moi impresionante ver plantacións de eucaliptos furándoas. Porque en antigos Sobredos, verdade, o topónimo de Sobredo, así. A aldea antes de subir ao pico chamase Sobredo. Que curioso, non, Montelicino. E tamén hai o topónimo eu chamáballe o acibro, Sebro. Os sebros había bosques de acibros. E me contou a xente como os talaron eles. Decían, cortamos todos os sebros que había. Eu creo que cebreiro ven de sebro, que sería o sebreiro, de bosque de acibros. Non sei o que dirán os lingüistas, pero vamos. Aquí hai topónimo, non? Bueno, pois Sobredo, Sobreiral, como se chamaba aquel sitio no Coto de San Miguel, que xusto do outro lado da Agulla? Tras as sobreiras. Non me acordo, hai unha toponimia de sobreiras impresionante. E, bueno, fixemos que os saibades, porque é algo, eu fun con Bosques Sin Fronteiras, que deron un curso e fun a decirlle isto, pero, bueno, tampouco fixeron así moita cousa. Digo, atención ao código cultural das árbores, non só ao natural. O Concello de Boqueixón e de Vedra ahora dispoñen destas fichas que nos entregamos con fotos, xeolocalización, descripción, lendas, todo tipo de detalles sobre as propias sobreiras. E o que vos decía dos eucaliptos, cando fan a plantación de eucaliptos, plantan a carón delas e debaixo. O eucalipto medra unha velocidade, como sabedes, e as fura. É triste ver alguna señora sobreira, soberana sobreira, e as polas partidas, ou se lle pega, o tronco do eucalipto tamén a va reventando. Unha pena. Bueno, santuarios da altura. Esos que están aí arriba son meus fillos, 2. Teño 3, Amaro e Eila, que estaban aí, les fixen a foto sino que souberan, porque tiñan unha postura e me parecía que estaban, digo, mira, parecen 2 monxes. E non sei se estarían co móvil, probablemente. Amaro seguro que estaba co móvil, Eila non, pero él... Mira, San Lourenzo da Granxa.
Vedes o Pico Sagro? Vedes arriba a ermida do mosteiro? Mirar o seguinte abaixo, que ten unos canzorros románicos preciosos, con tirabarbas destos. A granxa, por qué? Porque era a granxa, aquí cultivaban este espacio de arriba un ermo. E a romería. Torres medievais, vedes aquela Casa Branca? O calital, tras da torre. Recollindo, hai topónimos de torre pola Ulla, hai un montón de torres ou casas torreadas que había, que desapareceron coa parcelaria, claro. Vedes o Pico Sacro, aí. Bueno, fotos que fago eso, de paisaxe. Igrexa románica del Estedo, que queda, e o cemiterio. Desde aquí non se ve, pero é un tambor de pedra con unha escalinata e metros de mortos, 1000 anos de mortos. Está sin catalogar, vou non catalogar eu agora, é increíble. Porque ten unha romería, en fin. Mira, as lápidas. Ainda hai. E as liñaxes. Todos os pazos asentados en este territorio nos lugares de poder. Eso daría para explicaros outra. Que además imita unha fervenza. Teñen as súas propias fervenzas artificiais. Dades vos conta que se están repetindo códigos. Se está arquitecturizando a paisaxe para conseguir os códigos preexistentes de outros lugares de tradición de poder, lle chamo eu. Están evocando. Non é, atención, non é estético nin paisaxístico. Son estes códigos que digo que hai que atender a eles para saber. Tamén teñen os seus cruceiros e están apropiándose dos códigos milenarios. Bueno, e a Oca do Pazo de Oca. E estas son fotos un pouco, bueno, as maceiras aí abandonadas. As dúas pontes de Aulla nese sitio onde estaba o mosteiro, que esta precisamente unha casa que pertencía ao mosteiro. E me parece que ven o das viñas. Bueno, poño simplicidade e esplendor, fixados que arquitectura tan bonita. Esta escalinata do Pazo de Oca que todos coñecedes. Ou un invernadoiro con plantas. Que simple e que beleza. Canto hai aquí? A viticultura. Arquitecturas para o viñedo. Só as vin aquí na Ulla. E ahora mesmo están sin viñas, porque está vendo o viñedo industrial e estas están abandonándose. De feito, estas me parece, non sei se quedan as trabancas que lle chaman os paus, que se cruzan. Pero fixadevos que arquitecturas tan bonitas. Isto é territorio tamén, e é paisaxe construída. E está desaparecendo, uniformizándose. Bueno, os viñedos. E, bueno, se queredes vola poño con música, que hai máis, non dá tempo. Non, digo que está silenciado e non está programado. Vale, pois doulle para empezar, os coitamos con música, se non dá tempo cortamos. Pero hai que ponerle o sonido. Hai que poñerlle aquí o sonido, vale. Que es... teño... Si, mellor dalle ti porque eu son moi torpe con isto. Igual está moi alto, tamén, porque creo que a grabación é aí. Sí, a ver como son. Ten unha música, hai dúas músicas. A primeira é un canto eclesiástico, pero con instrumentos da cultura nosa, irlandesa. A ver se non é moi alto. Sí.
Esta capela que Santa Rodao e a fonte o Carballo das Cambas, que desapareceu. Poño os escudos, víchedes, o dragón. Aí está o tirabarbas este que ten. Está abandonado. Isto é a historización do mito en pintura, xa vedes. Esas son as obreiras. Esta era do mosteiro de Donas, esta fervenza. Fixadevos que cantidad de fervenzas hai, dun lado e outro do pico. Este os eixos nas casas, que teñen un significado. Bueno, hai unha manifestación cultural do territorio montesacro, son os xenerais. Só do territorio montesacro. A estación do tren. A casa rectoral.
Aí traballo eu, en estes sitios deixanme traballar, teño moita sorte. No solsticio o sol roda pola ladeira. O ten grabado o Antón. Bueno, e estas fotos son nosas que estábamos ali. Puxen esta, me parece esa frase tan boa de Valle Inclán, que tamén me parece un visionario, porque Valle Inclán conectaba perfectamente con todo. E vivíchedes que dice ao final, tiene la fuerza dunha montaña, fala de Santiago. E o que ben soubo ver en Santiago el, porque está falando desa forza evocativa, sabes? De todo ese legado e toda esa memoria, cando dice que es como unha montaña, pois efectivamente. Bueno, hai varias cousas de Valle Inclán, como víchedes, porque como ele estaba moi ligado a Compostela e a verdad que tiña esta visión. Bueno, nada máis, queda como homenaxe ao Pico Sagro tamén, para que ora vexades de outra maneira, se vos achegades por ali, entendendo todo o significado que ten nese territorio e a ver se me dá tempo a min a escribir en que consiste ese mito fundacional, porque teño, bueno, os códigos para falar del. E nada, pois moitas gracias por estar aí tan atentas, tan atentos, non dixestedes nada. Empezar dicindo que o Proxecto Terra, en xeral, é un proxecto de cooperación entre o Colexio de Arquitectos e a Xunta de Galicia no eido educativo. Nace aí xa polo 2000, o sea, isto ten unha trayectoria xa de case un cuarto de século e é importante saber este percorrido, polo que logo imos falar dos materiais, non? Está dirixido ás distintas etapas do ensino, desde a educación infantil, con, non sei se coñecedes toda a historia de Sabela, logo tamén no ensino de primaria e a secundaria, co fin de mellorar a formación que os rapaces e as rapazas do noso país deben ter sobre os espazos que habitamos. Así de simple. É unha posta en contacto entre a comunidade escolar, profesorado e alumnado, e o lugar onde desenvolvemos a nosa vida cotiá. Que pretende Proxecto Terra? Ser un punto de encontro que contribúa ao que o conxunto da cidadanía teña un mellor coñecemento de como é ese lugar no que desenvolven a súa vida cotiá e como se foi construindo ao longo do tempo. Tamén que reflexione sobre o patrimonio e a tradición herdada e tome conciencia da complexidade tanto de paisaxes como de territorios que vivimos e como se interaccionan entre sí. Entón, eu hoxe na charla que ata as dúas vos vou dar, o que pretendo é aunar o que dixo onte Valeria, máis tirando hacia a ciencia, e o que dixo hoxe pola mañán Ana, máis tirando hacia a conciencia, hacia a evocación, para poder logo volcalo nas aulas. É dicir, como nós, esta formación específica destes dous poñentes, podemos collela e baixala pois, a un primeiro da ESO ou a un sexto de primaria, que actividades podemos metelas, en que materias podemos inserir os materiais do Proxecto Terra. Entón, o punto de partida que nos imos traballar hoxe é o Pagus. Pagus, Galicia, un país de paisaxes. Imos estudar como sería
esas paisaxes, retomando un pouco, isto como vai? Aí. Retomando un pouco o que dixo onte Valeria, o recoñecemento xurídico, ata o ano 2000, a paisaxe era pois, como un soporte, un escea, ata o momento de que coa sinatura do Convenio Europeo da Paisaxe da Carta de Florencia, a paisaxe pasa a ter un componente xurídico, xa é un obxecto de estudo. Isto xa vos lo contou onte Valeria, verdade? Entón, que pasa? Foi unha resolución do Consello de Europa non vinculante, non había obrigatoriedade de cumplir o Convenio de Europa, pero sí é importante para nós e para o mundo da educación e para o Pagus saber que o Convenio de Europa sobre a paisaxe nos di que se entenderá calquera parte do territorio tal como a percibe a poboación, cuxo carácter sexa o resultado da acción e da interacción de factores naturais e ou humanos. Ben, aquí é realmente onde están as claves onde se poden aunar as dúas charlas, a de Valeria e a de Ana. Entón, é o home e o territorio que habita ese home e a percepción que os seres humanos teñen dese territorio. E, ademais, o Convenio Europeo da Paisaxe, no seu artigo 2, nos di que a paisaxe abrangará as áreas naturais, rurais, urbanas e periurbanas. Comprenderá as zonas terrestres, as marítimas e as augas interiores. E ollo a isto. E referirase tanto ás paisaxes que poidan considerarse excepcionais como as paisaxes cotiás ou degradadas. Este é un salto que dá a Carta de Florencia porque nós sempre tuvemos asociadas as paisaxes a algo bucólico, a algo espiritual, a algo bonito, a algo onde ti vas con actividades de lecer para gozar. E o Convenio da Paisaxe lle dá a esa mesma categoría as paisaxes degradadas. É dicir, unha canteira é unha paisaxe. A balsa de lodos de Alcoa é unha paisaxe. E eu teño ao meu carón unha concentración parcelaria e unha desfeita, e iso é xurídicamente unha paisaxe. Entón, imos establecer así estes puntos para logo desenvolver o tema. Ben, que pasou en Galicia coa Carta de Florencia? A Carta de Florencia non era vinculante, entón o Estado español colleu e dixo: moi ben, competencias a las comunidades autónomas, e aquí non me meto. Entón, chega o convenio a Galicia e o goberno do bipartito directamente a converte en lei, a Lei 7/2008. Entón, un convenio que máis ou menos poderíamos deixar aí como, bueno, unha reflexión ou un acompañamento para as boas prácticas e demais, en Galicia se converte nun texto de obrigado cumprimento. Derivada desa Lei 7/2008, no ano 2011 se publica a Estrategia da Paisaxe de Galicia, que logo veremos onde está, e o decreto do catálogo das paisaxes de Galicia. E todo isto vinculante ás normas subsidiarias municipais e aos plans xerais de ordenación municipal. É dicir, algo que Europa máis ou menos podía recomendar e todo o mundo estuvo de acordo, en Galicia se traduciu en todo este tipo de normas de obrigado cumprimento. Ben, pero es que esas normas de obrigado cumprimento, se as desglosamos mínimamente, nos afectan como profesores no eido da educación. Entón, que agora falamos, isto sería a estrategia da paisaxe galega. Aquí se divide Galicia en 12 áreas. Este documento é, así entre vos e máis eu, un coñazo, pero sí nos pode valer en algún momento para tomar algún tipo de dato para traballar na zona onde nos impartimos clase. Dicir, pois mira, eu estou na zona de, eu que sei, en Carballo, dando clase, bueno, pois mira, me collo mellor esta zona de as chairas e fosas occidentais e podo quitar aí o mellor algún tipo de documentación ou algún documento para traballar co alumnado. Onde temos este documento? Témolo aquí nesta páxina, para poder descargar libremente a quen lle interese. Na Xunta de Galicia, na Consellería de Medio Ambiente, poñedes catálogo das paisaxes de Galicia e aquí tedes a vosa... Bueno, tedes todo o catálogo para descargar.
É un documento, xa vos digo, difícil de ler, pero si ao mellor pode ter algún aproveitamento como unha base epistemolóxica para empezar a traballar o tema da paisaxe. Ben, que nos afecta a nós todo isto? Porque estaredes dicindo, esta tía para que nos larga este rollo? Pois porque tanto a lei o Convenio Europeo da Paisaxe como a Lei de Protección da Paisaxe de Galicia nos invoca a nós directamente. Porque di o Convenio Europeo da Paisaxe no seu artigo 6, cada parte comprométese a promover cursos escolares e universitarios que nas disciplinas correspondentes aborden os valores relacionados coas paisaxes e as cuestións relativas á súa protección, xestión e ordenación. É dicir, o profesorado, segundo o Convenio Europeo da Paisaxe, necesita implicarse a través de disciplinas correspondentes, que serían as materias, para temas relacionados coa protección da paisaxe, a xestión da paisaxe, é dicir, xa nos chama a actuar e a ordenación da paisaxe. E a lei nosa, 7/2008, nos di que a Xunta de Galicia fomentará a incorporación da materia de paisaxe nos distintos ciclos educativos e promoverá a formación de especialistas en materia de intervención da paisaxe. Vale? E isto é a Lei 7/2008. Bien, que sucede con estes materiais? Pois foi unha revolución. Nos empezamos a facer o pagos baixo o amparo da LOE. Cando estábamos coa LOE a todo trapo, esa metade de traballo colle e salta al 11. E dixemos, buah, aí vai, o noso traballo todo a tomar viento. Pero resulta que non, que vai e al 11 se inventa unha materia de libre configuración chamada paisaxe e sustentabilidade. E nós, bien, entón o pagos nos cae a todos de maravilla, porque ademais nos deu tempo a reconducilo. Entón, tiñamos un libro que se adaptaba ás premisas da LOE, pero que cando veu al 11 lo mejoró. Moi bien, cando estábamos xa con todo o noso tinglado montado, vennos a LOE. E dixemos, pois ya está, el pagos, a la mierda. Aquí isto xa non vai haber solución, porque nos salvamos de dúas, e na terceira vai, e isto sí que van a quedar os materiais un pouco fora do sistema. Cando collemos a LOE e dicimos, joa, é que isto mellora al 11 e mellora a LOE. Motivo? Por isto. Que lle pasa a LOE en relación á paisaxe? Isto é copia e pega do DOGA da LOE. O sea, non é que o proxecto Terra se o estea inventando. A LOE propón, en relación a temas que se pode aproveitar a paisaxe, unha aprendizaxe baseada en proxectos significativos. Que máis significativo pode haber que o que temos xusto na porta do instituto, nas beiras, dentro do que é as propias vivencias do alumnado, como é a paisaxe. Tamén propón o traballo interdisciplinar. Dicen, pois como veremos máis adiante, a materia da paisaxe é un dos preceptos que mellor aglutina as diferentes materias do currículum. Un biólogo fala de paisaxe, un xeógrafo fala de paisaxe, un profesor de tecnoloxía fala de paisaxe, un arquitecto ten que falar de paisaxe de territorio a narices, un profesor de linguas, de filoloxía, ten que estar sempre facendo referencias ao lugar onde vive o alumnado se quere ter un ensino significativo. Bien, para o desenvolvemento das competencias transversais, por que non? A paisaxe, evidentemente. Logo, como proxecto, como núcleo de interese, como centro de interese para programas de diversificación curricular, a paisaxe, pois sí, pode ser perfectamente un eixo ao redor do que se poden desenvolver os ámbitos sociolingüísticos e os tecnolóxicos. E, por último, xa a estrella, que é o puñetero proxecto competencial que, cando chaiu, ninguén sabía que íbamos facer con esta materia e dixemos, hombre, pois aquí o pagos vai de caixón. Entón,
Ben, estamos satisfeitos porque antes tiñamos unha materia de libre configuración onde poder inserir temas da paisaxe e agora a LOMLOE nos permite desenvolver temas de paisaxe en 5 eidos fundamentais, integrais e transversais do currículo. Vale. Non sei se alguén ten algo que engadir de todo isto, que se vos pode ocurrir, que se poda máis... Ben, e iso por qué? Pois por algo tan sinxelo como levamos sabendo desde hai anos. Porque a paisaxe é unha materia, é un centro de estudo moi amable. É unha materia moi achegada. Cando a paisaxe se converte nun obxecto de estudo, podemos leválo ás aulas, pero que a propia paisaxe se converte en si mesma nunha aula. E que en riba temos xusto diante das nosas narices. Non temos falta de sair a ningún sitio, non necesitamos grandes recursos para poder desenvolver actividades na paisaxe, porque en si mesma a paisaxe é un recurso educativo. Entón, que é a paisaxe? Pois son os escenarios da vida da maioría da poboación. Para estudar unha paisaxe non precisamos andar quilómetros, porque o máis interesante é poder estudar na que eu vivo, na que eu podo incidir, xestionar, criticar e mellorar cando sexa un cidadán activo. A paisaxe, ademais, é un constante elemento de referencia no currículum desde as etapas máis temperás. Ben como soporte de tramas, é dicir, Carrapuchiña vive nun bosque e ese bosque é unha paisaxe. A Sirenita vive no fondo do mar con toda aquela bichería e iso é unha paisaxe, tal como se recolle nos artigos da lei da paisaxe de Galicia. Sirve de soporte a unha morea de tramas e de coñecementos. E logo xa no ensino secundario, se realmente nos damos de conta e aunamos todas as materias, vemos que a paisaxe e o territorio sempre é froito de interpretación, percepción, análise, de avaliación, xa dunha maneira máis formal, non? Entón, podemos tratar a paisaxe nas aulas, pero a propia paisaxe pode converterse nunha aula viva na que desenvolver múltiples contidos. Por qué? Pois porque é multidimensional. Nos temos diante de nós unha complexidade, unha gran diversidade que está suxeita aos sentidos, ás escalas, e o conxunto que as integras son o reflexo dun equilibrio entre unha serie de factores físicos e ecolóxicos mesturados con unhas dimensións históricos e culturais. Non hai unha cousa sen a outra. En Galicia non temos paisaxes naturais. Non, todo está intervido. Moito, pouco, a veces perdura unha visión da biota considerable, noutras está absolutamente degradado, pero eu non sei se algún de vos coñece algún lugar de Galicia onde non este a intervención do ser humano. Coñecédela? Mais ou menos fomos metendo a man por todos os sitios. Entón, esa visión da paisaxe ten que ir sempre unida, non? Entón, existe por unha banda a dimensión físico-ecolóxica representada polos elementos e estruturas naturais dos ecosistemas que lle dan soporte. Entón, temos desde as xeoformas, temos todo o eido biolóxico, que son máis ben elementos estruturais da paisaxe, pero non nos podemos olvidar tamén deses elementos que son inestables e pouco duradeiros, pois as estacións do ano fan cambiar as paisaxes, ou as mareas. As mareas forman parte dunha paisaxe, non é mesmo ver unha praia en marea alta que en marea baixa, non afecta ao territorio. Vímolo esta semana na Coruña, unha pleamar que levou por diante toda a duna, e cambia a paisaxe en cuestión ao mellor dunha hora ou de dúas. Entón, temos esa dimensión
físico-ecolóxica duradeira ou xa moi curtiña no tempo, pero que tamén transforma. Logo temos outra dimensión histórico-cultural, froito do xeito en como o ser humano se foi ao longo dos séculos relacionando coa súa contorna, buscando un lugar onde asentarse, buscando, sobre todo, os recursos necesarios para a súa supervivencia. Entón, que pasou? Que esa relación entre o ser humano e o territorio logrou unha transformación xa desde o Neolítico. Se cree que a primeira gran transformación do territorio feita conscientemente polo ser humano foi no Neolítico, cando se empezaron a facer todo o tema de o sistema de rozas, a queima de bosques, os asentamentos sedentarios, permanentes. Se foi apropiando do territorio a nivel físico-económico, tamén a nivel simbólico, como decía Ana, é dicir, os dólmenes, todos estes monumentos funerarios son apropiacións simbólicas do territorio. Entón, que pasa? Que esta dimensión histórico-cultural que nos vai permitir? Nos vai permitir rastrexar o legado cultural das xeracións anteriores e do que nós nos sentimos parte herdeira. E por último, tamén como vos contaba onte Valeria, a paisaxe conleva unha dimensión perceptiva. Non existe unha paisaxe se non hai unha persoa que a mire, que a interprete, que lle dea un valor, unha percepción estética e interpretable, é dicir, subxectiva. Entón, non hai paisaxe sen xente. As condicións psíquicas e as variables socioculturais do observador condicionan a experiencia perceptiva da paisaxe. E as diferentes formas de ollar, de interpretar, de sentir unha paisaxe, pois é un elemento que está intrínseco na súa propia definición. Entón, tampouco podemos olvidar esta dimensión perceptiva. Non é a Terra a historia da incidencia sobre a Terra, senón tamén como nós percibimos eso. Porque se nós non temos unha percepción o suficientemente lograda, tampouco podemos levar a cabo unha xestión e unha ordenación pois tamén medianamente segura de éxito. O decía, non sei se onte seguro que Valeria vos falou de este escritor chino, el Lin Yutang. Decía que a metade da beleza reside nunha paisaxe e a outra metade reside en que na mira. Se non hai eso. E hai unha anécdota, que eu non sei hasta que punto é certa ou non, de cando un día Álvaro Cunqueiro iba por Mondoñedo, polos prados, cun pastor, en cuestión de percepción, non? E o tío iba por ali andando con el, coas ovellas, e empezou a dicir, pois, altos pastos de Mondoñedo, que lle dades a vida de non sei que, empezou a facer unha especie de relato poético do que eran os prados de Mondoñedo. E ao seu lado o paisano, o pastor, dicía, sí ou sí, pero para min é erva para darlle de comer ás ovellas, porque senón morro de fame. Entón, era o mesmo prado, era a mesma circunstancia, era o mesmo momento, pero a percepción de Álvaro Cunqueiro era unha percepción poética, unha percepción literaria, porque a él non lle faltaba para comer. A percepción do pastor era de, sí, a min deixame a erva tal como está, porque como non haxa erva, pois pasamos fame. Entón, esa é unha anécdota que dis, dá dentro dun mesmo lugar, pois, e logo sí, o miraremos cando vos faga a presentación das actividades, non? En que sentido, pois, toda esa emoción que che dá a paisaxe depende moitas veces dos teus coñecementos previos ou ás veces tamén da fame que teñes. Bien. Que nos vai permitir o estudo da paisaxe desde a Lonloe? E volvo a repetir, isto é extraído directamente da lei, é dicir, o que a lei nos vai obrigar a facer nas aulas é que a paisaxe nos vai permitir un desenvolvemento do pensamento científico, a formulación de hipóteses ou de problemas. A paisaxe nos vai inquirir unha búsqueda de información, de selección e de tratamento, a planificación e o desenvolvemento de investigacións, a realización de observacións, ademais, directas, porque temos ao carón da nosa vida, rexistro,
análise e interpretación de datos. Todo isto se pode facer cando analizamos unha paisaxe. A ordenación de ideas, a comparación, a xerarquización, explicación, xustificación e argumentación, que nos manda facer a Alon Loe cos nosos alumnos, témola perfectamente diseñada cando falamos de paisaxe. O sea, que de materiais obsoletos nada. Non dixen obsoletos. Non sei, iso dixen eu. É a relación de contidos aprendidos nas distintas materias e o medio de conectalas coa realidade e a súa contorna. Eu non podo falar da paisaxe e non directamente unir a asignatura de bioloxía, a de lengua, a de tecnoloxía, a de xeografía, a de historia, a de debuxo, a de etcétera, etcétera. Porque esa paisaxe me vai a estar pedindo en todo momento todo ese eido de coñecementos para poder analizala. Por outro lado, o que falábamos antes, a aprendizaxe baseada en proxectos significativos, a través da paisaxe, é unha ferramenta totalmente viable. Por que? Porque favorece a interdisciplinaridade que nos exixen os proxectos significativos, deseña situacións de aprendizaxe contextualizadas e reais, temos moi fácil a nosa materia porque podemos traballar coa entorna próxima, coas inquedanzas do alumnado, coa problemática que ten ou coa beleza que hai ao seu arredor, depende de onde esteamos. Integra as competencias, os obxectivos e os contidos a través de metodoloxías motivadoras e cooperativas e, o máis importante de todos, permite a participación activa do alumnado no seu proceso formativo e a adquisición dunha progresiva autonomía persoal. Por que? Porque lle estamos falando do seu, porque lle estamos tocando a súa fibra, porque van chegar á casa e lle van contar aos pais. E os pais van a ser receptores de algo que lles doe, algo que lles molesta ou algo que lles importa. Entón, é unha participación activa, ademais, que transcende a aula, porque a min, meu fillo, me ven falando de Carlos III e eu lle digo, rapaz, come e cala, por Dios. A min, meu fillo, me ven falando de que resulta que están interpretando, porque hai ali unha serie de colectores de lixo que non deberían de estar ali a carón dun ben de interese cultural e que o mellor podíamos ir a asunto do alcalde a preguntarlle se podía cambiar o colector de lixo, porque... E entón o país a di, pero, onde está ese colector de lixo? Pero de que fala? Sí, pois, bueno, que lle vas tocando xa máis no onde lle doe, onde lle interesa o do seu. O traballo, en canto ao traballo interdisciplinar, que é outra das patas do banco de esta lei, a paisaxe permite que o alumnado perciba a aprendizaxe desde unha perspectiva conxunta, relacional e global, evitando unha visión compartimentada das materias. Entón, isto é o que nos pide a LOMCE, que intentemos non facer unha visión 100% compartimentada. Xa sabemos que, oye, eu son profe de xeografía e vou dar xeografía, o outro é profe de tecnoloxía e vai dar a súa clase de tecnoloxía. Pero a LOMLOE o que nos está inquirindo ao profesorado é que nos lle fagamos ver ao alumnado unha aprendizaxe de tipo global, que englobe unha perspectiva conxunta, non? E global do coñecemento. E entón, si o tema da paisaxe é moi fácil de facer con el, non? E logo tamén permite o uso de estrategias como a comprensión lectora, porque sempre hai algo que ler, algún informe, a expresión oral e escrita, a comunicación audiovisual, a competencia digital, o fomento da creatividade, do espírito científico e do emprendemento. E todo isto, a través deste tipo de iniciativas ou de proxectos, se pode desenvolver. Por que? Porque o traballo coa contorna e con escalas próximas ao alumnado implica ter en conta os seus intereses e emocións. E volvemos aquí ao tema de a percepción, a implicación, así como das súas circunstancias específicas. E permite crear tarefas contextualizadas. É dicir, eles van traballar para algo, eles están implicados nun proxecto que é deles. Significativas e relevantes. Permite desenvolver situacións de aprendizaxe onde se considere o alumnado como un axente social,
progresivamente autónomo e gradualmente responsable do seu propio proceso de aprendizaxe. E, por último, tamén permite sentar as bases para a aprendizaxe ao longo de toda a súa vida. Isto se pode facer cando ti despertas no alumnado un interese que poda trascender ao eido da aula. E iso se pode facer perfectamente a través da paisaxe máis próxima. Tamén a paisaxe nos vai servir para o desenvolvemento das competencias transversais, porque volvemos ao mismo, é dicir, aúna todas as materias e reforza o carácter integral do que é o ensino-aprendizaxe. Tamén pode ser un centro de interese en programas de diversificación curricular ou das raspas que nos quedaron da... Como se chama? O que é en segundo aínda? O PEMAR. Exactamente. Esos PEMARes que todos tememos e as diversificacións curricular que moitas veces non sabemos que facer con elas, máis que nada porque moitas veces non temos nin siquiera materiais cando chegamos ao centro. Se meten nunha aula de PEMAR ou nunha aula de diversificación e dices, pois, a ver por onde empezo a pillar eu a toda esta xente, non? Isto que di Alonce sobre o que se debe de facer nos programas de diversificación curricular, e vos me diredes se isto pode ter algún tirón se traballamos con materia de paisaxe. Metodoloxías con un enfoque interdisciplinario, coeducativo e conectado coa realidade do alumno. Nos podería valer a paisaxe para desenvolver isto? Aprendizaxe de carácter significativo a través da formulación de situacións de aprendizaxe vinculadas ao seu contexto persoal e á súa contorna. Isto é a lei, O sea, así tal cual, fixen un copia e pega que me era lo máis fácil. Ben, considerades que isto pode ter percorrido se introducimos a aprendizaxe da paisaxe nas aulas? E, por último, o fin que ten os programas de diversificación curricular da LOMLOE. Formación dun alumnado comprometido cos desafíos e retos do mundo actual, facilitando a súa integración e a súa plena participación na sociedade democrática e plural. Será moito máis fácil chegar a este fin se eu os formo en núcleos de interese achegados a el que falarlles ao mellor pois da problemática de los Andes, que non saben nin onde está, ou da Antártida, que lles importa tres pitos a priori. Poderalles interesar a Antártida, poderalles interesar a problemática dos Andes, no momento en que eles teñan os coñecementos suficientes e os bloques de interese suficientes despois de haber analizado o que realmente lles doe a eles, non lles preocupa a eles. Bueno, entón, agora que xa temos asentado o que a lei nos di a nivel de a lei da paisaxe de Galicia, máis como nos inflúe a nós no mundo da educación, e como puidemos, así, recuperar os materiais do Proxecto Terra dentro dunha lei educativa que acaba de nacer, entón agora imos presentar o que é o PAGUS. Bueno, sempre, como premisa inicial do Proxecto Terra, é habitual que se presenten uns materiais con esas tres características, multidisciplinares, abertos e progresivos. Para que? Para que o profesorado, unha vez que chegue á aula, poida facer o que lle dea a gana. Así de claro. Eu podo adaptar o PAGUS ao que a min me interesa. E eu, dependendo das necesidades educativas do meu alumnado, vou poder xogar con el e que me sirva de material de apoio. Por que? Porque podo adaptalo a calquera nivel de concreción do ensino obrigatorio e, ademais, podo adaptalo ás diferentes materias do currículum. Onde podemos atopar este libro de PAGUS? Tedes que telo todos nos centros. É dicir, se enviou a todos os centros de Galicia 2 caixóns con 30 PAGUS, máis un libro do profesorado. Entón, poden estar, tamén vos lo digo, en calqueira sitio. Na casa do conserje, debaixo da mesa da biblioteca, poden ao mellor servir de regalo de fin de curso para menganito e fulanito que escribió un poema moi chuli. Os destinatarios de PAGUS foron diversos, pero teñen que estar,
Normalmente suelen estar alá no fondo da biblioteca ou poden estar no Departamento de Xeografía e Historia, por ali tirado debaixo dun caixón ou algo así. Son uns caixóns negros, pero bueno, para que non teñades disculpa, hoxe vos vamos dar un de regalo. Podedes abrilo, por favor, o sea, abrídio, por favor. Todos os xeitos, onde están? Vos imaginadevos que este libro chegades a casa e quedades en el porque o vosso fillo se enamora. Bueno, tedes o libro neste enderezo de correo electrónico, perdón, da página web, prosetoterra.coag.es. Aí tedes o libro para descargar en PDF, ben todo xunto ou ben por anacos, como mellor vos veña. Vale? Esa é a web do Proxecto Terra. Xa, hombre, pero tedes que estar un pouco entretenidos, senón os aburrides mogollón. Entón, vedes que aquí, no apartado de paisaxe, da web do Proxecto Terra, tedes Pagos, Galicia un país de paisaxe, descarga completa, podedes descargar da páxina por bloques de páxinas ou a doble páxina. Vale, entón non ten perda. Se non os atopades no centro, que me dá la risa, podedes atopalo e descargalo ou darlle aos rapaces para que entren directamente na páxina web do Proxecto Terra. E no apartado de profesorado tedes o libro do profesor. Vale? Todas as interpretacións e toda unha serie de recomendacións bibliográficas para vos, para que poidades desenvolver as metodoloxías diversas do libro. Non é un solucionario, aviso, porque este libro non ten solucións. Primeiro de todo, porque este libro non é un libro de texto. Este libro non está diseñado para empezar a ler pola primeira páxina e acabala pola última. Non, o sea, hai que romper ese concepto de tema 1, tema 2, tema 3. Non, eso non existe. Por qué? Porque volvemos ao espírito inicial do que é o Proxecto Terra, porque nós plantexamos materiais que podemos usalos como a nós nos saia de dentro, ou como nós necesitemos. Entón, podo empezalo por donde a min me dé a gana, e podo incluso estar utilizando diferentes partes ao mesmo tempo, vale? Pero, bueno, que tedes aí o libro do profesorado para poder decir, bueno, ampliamos información e demais. Cales son os documentos marcos de partida nos que nos baseamos para diseñar Pagos? O Convenio Europeo da Paisaxe, que tamén o tedes na páxina web, pero como estas dos chicas estaban moi generosas, tamén vos lo regalan, vos lo traen, o Convenio Europeo da Paisaxe. Joder, que tedes que volver o próximo ano. Que? Xa esperade cando vos poñamos os deberes. Vais a flipar. Esto es como cuando vienen los de Planeta al recreo a ofrecernos cosas. Bueno. O Convenio Europeo da Paisaxe, que esa, a Lei de Protección da Paisaxe de Galicia, que a tedes no DOGA sin problema ningún, o deseño curricular LOE, LONLOE, que nos sonou a flauta e nos sigue valendo, e por último, estes materiais Ciudad, Territorio, Paisaxe de Cataluña. Isto foi o que de verdade nos inspirou para empezar o traballo. Vos recomendo tamén que entredes nesta páxina web. É a páxina do Observatorio del Paisaje de Cataluña. Teñen unha chea de actividades e de propostas moi válidas, moi boas. A nós nos asesoraron moi ben a hora de construir ese material que tedes vos nas mans. O Observatorio del Paisaje de Cataluña. Está en catalán e tamén o podedes poñer en castelán, en inglés e en francés. Cales son os obxectivos que intentamos facer con este libro? Que os rapaces aprendan a mirar. Moitas veces van e veñen no bus escolar e non saben ni por onde van ni por onde veñen. E a partir de aí, todo o demais que se vos poida imaginar. É dicir, percorridos habituais que non ven. Aprender a mirar, sentirse asentes activos do lugar que ocupan na sociedade e no territorio, desenvolver o seu espírito crítico, sin chegar ás barricadas, evidentemente,
Por que? Porque nós o que necesitamos agora mesmo, todos, ao 100%, formar cidadáns do futuro. Lembrade que a LOMLOE vai máis neste sentido, máis que nunha aprendizaxe teórica e memorística de coñecementos. Aprender a facer, aprender a interpretar, aprender a desenvolver. Entón, esas son as claves propias da LOMLOE, máis que a memorización de contidos. Cales son as partes do Pagus? Bueno, a nivel físico temos, por unha banda, o libro do alumno e por outra banda, que o tedes aí, o libro do profesor, que o podedes ter na web. E dentro do que é o libro do alumno ten tres partes diferenciadas. Un dossier teórico, 15 láminas de 15 paisaxes de Galicia e un apéndice cartográfico. Vale? Esos son os tres bloques de contidos que ten o Pagus, pero que en ningún momento o que queremos é que isto sexa considerado un libro de texto progresivo de páxina 1, páxinas 2, nin páxina 3, vale? Cal é o obxectivo, os obxectivos que plantexamos para ter que facer un dossier teórico? Pois, queremos dar unha serie de contidos para que os rapaces poidan, no momento que eles precisen, poder consultalos, vale? Poder consultalos en función de como se pode falar da paisaxe, o que vos falaba onte Valeriá, como se pode descubrir unha paisaxe, cales son os valores da paisaxe e como é a expresión da paisaxe. Son as 4 bases para a interpretación da mesma, non? Entón, empezamos coa primeira páxina de falamos de paisaxe, que é algo moi sinxelo, moi resumido do que onte vos falou Valeriá. O termo paisaxe, de onde ven o termo paisaxe. Se vos fixades ao principio de todo na portada, pusemos a palabra paisaxe en diferentes idiomas. Sabemos que nós temos centros que ás veces a diversidade cultural nos obliga a traballar con rapaces pois que son de fora de Galicia ou incluso fora de España. Ben, entón, se fala da etimoloxía da palabra, de onde veñen todos estes termos de paisaxe, de paisano, unha introducción dentro do que é a área da filoloxía. Despois tamén intentamos dar, co apartado este de falamos de paisaxe, unhas pinceladas de como a paisaxe se aborda tamén desde outros lugares do mundo. Temos os libros de texto ou temos as aulas virtuais bastante dirixidas a eurocentrismo. E intentamos dar como é a paisaxe en Xapón, como é a paisaxe en China. É dicir, se fala moi pouco deste tipo de civilizacións que tamén desenvolveron unha cultura da paisaxe incluso moito antes que a nosa, non? Cando pasamos tratamos o tema da descoberta da paisaxe por parte do alumnado, aquí o que intentamos é algo que nos rondaba na cabeza desde que empezamos o tema do material. E é, por que os rapaces, durante toda a infantil e durante toda a primaria, os lápices de cores, as pinturas, os rotuladores, as ceras, son un elemento fundamental na súa aprendizaxe e cando chegan á secundaria resulta que todo iso desaparece. En secundaria, por que non pintan? Por que non debuxan? Onde están as pinturas de madeira en riba? Onde están os estoxos cos lápices de cores? A ver, a vos se vos ocurre algo que poida pasar aí? Porque nos foi algo que nos chamou muitísimo a atención. Hai como un abismo, é dicir, acabo sexto de primaria e o estoxo de coloríns xa ten que pasar a guardarse no fondo do armario, porque eu vou para o instituto e no instituto non se colorea. Por qué? A non ser nalgún trimestre, nalgúnha materia relacionada con plástica e audiovisual, o resto dos profesores parece que los lápices de colores lle temos medio de alerxia. Entón, é unha forma de expresión. É unha forma de expresión, ademais, que temos a gran sorte de que a teñen adquirida porque levan 9 anos pintarralleando. Por que
non volvemos a recuperar coa materia da paisaxe esa expresión de que os nenos manifesten os seus sentimentos e manifesten o que ven e relacionen a realidade a través da pintura. Por iso propoñemos sempre facer un esbozo do que ven e que volvan pintar e que teñan a expresión plástica como un medio de expresión da súa realidade, das súas vivencias e da súa evocación do lugar onde viven. E seguindo con este tema, tamén retomar o que decía Ana pola mañán. Volver a través da paisaxe nos centros educativos á escola das emocións. Volver á escola dos sentimentos. Relaxar un pouco os eidos académicos e a teima de non me dá tempo a dar a materia, non me dá tempo a dar os temas, non me dá tempo a rematar o currículum ou o libro se o teño, e volver outra vez o que é ao tema das emocións e das expresións. Entón, sabemos perfectamente que a percepción dunha paisaxe, o 99% da percepción dunha paisaxe vai a ser visual. E nos queda moi pouco espacio para o resto. Os rapaces lle propoñemos con esta actividade ulir a paisaxe. A que ulen as paisaxes? Lembrades ese libro dos nenos pequenos que se chama A que ule a lúa? Pois eso, a que ulen as paisaxes? Non é o mesmo que un prado estea recén cortado de erva, a que o mellor ao día seguinte pola mañán veña o dono e lle meta unha cisterna de zurro. A paisaxe cambia literalmente. Pasa de ser algo agradable a ser algo fedento, desagradable. Entón, a que ulen as paisaxes? Como son as formas da paisaxe? E isto nos valería para debuxar, para matemáticas, para unha morea de materias. Os sons da paisaxe. Nunca interpretaremos unha paisaxe se somos unha persoa xorda ao non selo. Nunca interpretaremos da mesma forma unha paisaxe unha persoa cega a que non o é. Pero non estamos afeitos a oír, que era o que nos decía tamén Ana. Estar en silencio e presentarte diante dunha fervenza. Se eu non ollo a fervenza non é a mesma que se eu ollo como cae a fervenza. Unha paisaxe urbana non é o mesmo se eu vou no coche coas ventanillas pechadas que non ollo nada, se abro as ventanillas e empezo a oír os sonidos propios dunha cidade. Entón, volver ao mundo da percepción a través dos 5 sentidos, non solamente da experiencia visual. E por último, as texturas. E isto é algo que chama moita atención. Eu recordo a primeira vez que fixen unha experiencia de paisaxe cos alumnos e lles mandei que se tirasen no chan. Entón me dixeron, joa, a parte de loca, nos van a echar unha bronca por ir llenos de mierda para casa. Entón, non querían tirarse, non que se manchaban. Entón, eran unhas pedras, tampouco os mandaba tirar nunha lameira, ni moito menos, non? Pero é o medo a tocar, o medo a... Claro, e agora coa da pandemia todavía máis. Pero, eso, a textura, que sintan as areas das praias, que sintan como unha pedra pode ser rugosa e ao mellor outra pedra non o é tanto. Todo este mundo que se pode descubrir a través da percepción e dos 5 sentidos, que é algo moi sinxelo, é que temos todos á beira da man. Recuperar esa escola, sair da aula, do que é o habitáculo, sair ao aire libre e ulir. E se non podemos salir da aula por algún motivo, eu vos propoño ver na páxina web do Proxecto Terra estes vídeos de 4 lugares e 4 estacións. Mirade, que queremos facer con estes vídeos? O obxectivo é traballar o paso do tempo, as luces, as cores, as estacións do ano, as actividades humanas. Entón, os vídeos agrúpanse en tres modos distintos, son os mesmos vídeos, pero agrupados do seguinte xeito. Mirade, o primeiro son as 4 estacións do ano en 4 lugares diferentes. Esta é na zona do Caurel, que é unha zona máis ben verde, agraria.
unha vila, a vila de Allariz, a Plaza de Quintana de Santiago e a Plaza de Pontevedra da Coruña. Entón, imos vendo como é a primavera, o verán, o outono e o inverno. De aí, pois, o tema de o que falábamos antes, o tempo, o sol, as sombras, e tamén diferenciar como en Torés e en Allariz o cambio de estación se nota moito, bueno, pois as árbores, as árbores de folla caduca que van perdendo tal, mentras que en espacios urbanos o cambio de estación apenas se percibe. Entón, temos aí unha serie de debate, de discusión, de decir, podemos telo, de como no medio rural ou nas vilas se produce un cambio de estación notorio, mentras que nos espacios urbanos ao mellor están así un pouco como máis diluídas. Logo, na seguinte fila, o que podemos ver é todo un ano, o sea, como é en 4 minutos, como é un ano en Torés, como é un ano inteiro en Allariz, en Santiago e en Coruña. E vemos o mismo, primavera, verán, outono, inverno, como vai pasando un time-lapse destes, para ver como as paisaxes van mudando ao longo do ano. Non hai só unha muda a nivel de tempo de terra, de xeoloxía, sino que as paisaxes mudan dun día para outro. E o último é a mesma estación nos 4 lugares ao mesmo tempo, aquí. Aquí sería Torés, Allariz, Santiago e Coruña en primavera, verán, outono e inverno. Entón, podedes traballar con estes vídeos na aula, pois, facilitando as actividades que vos podan apetecer en relación ao paso do tempo. Ben, seguimos co Pagus. O que intento é presentarvos o Pagus e que todos os materiais que hai no Proxecto Terra ou fora do Proxecto Terra podedes aproveitarvos para poder incluir e dicir, bueno, pois eu vou explicar isto como material de apoio, me collo isto ou isto outro, vale? Ben, seguimos unha segunda parte do que é o Pagus, o sea, tuvemos unha primeira de percepción e agora xa de identificación dos elementos da paisaxe. E decidímonos por facelo o máis sinxelo posible. E logo cada profesor que lle meta a dificultade que lle apeteza. Dividimos os elementos da paisaxe en dous, en estruturais e en texturais, dicindo que aos estruturais lle vamos dar unha característica máis ben abiótica, relevo, rochas, clima e auga, e aos elementos texturais dividilos en dous, os bióticos, os verdes, vegetación e fauna, e por outro lado os culturais ou antrópicos, é dicir, as accións que o ser humano exerce sobre o territorio. Esos serían os elementos texturais, os que van facendo a textura da paisaxe. E en razón a iso, dividir os elementos para facilitar ao alumnado unha clasificación en A, B e C, que é unha clasificación inglesa que foi a primeira que atopamos que puidese máis ou menos ser faciliña, non? Entón, o A serían os elementos abióticos, o B os elementos bióticos e o C os elementos culturais de C ou antrópicos. De tal maneira que teñen aquí unha serie de ítems que eles logo, a hora de analizar o carácter dunha paisaxe, poden ter isto como modelo. Dicir, oi, pois mira, vamos á páxina tal que temos os exemplos. Outro apartado que nos parece fundamental á hora de desenvolver o tema da paisaxe nas aulas sería o tema dos valores, que se volve outra vez a unir co tema da percepción, da sensación, da emoción e tamén do paso do tempo. Por que? Pois porque o principal valor da paisaxe é servir de sustento e benestar na calidade de vida das persoas, non? De feito, o Convenio Europeo da Paisaxe, o que falaba onte Valeria, mais agora tomamos un repunte, converte a calidade da paisaxe nun dereito a gozar de paisaxes agradables, armónicas, non degradadas, que transmitan identidades culturais e territoriais diversas. Entón, os valores da paisaxe, con isto intentamos achegar ao alumnado o discernimento dos valores intansibles, o que falaba Ana pola mañán. Tamén os propios de cada cultura.
nun momento da súa historia. E entón, é importante que eles, cando se enfrentan a unha paisaxe, pois comprendan pois, que ten que ter unha calidade, como nos pide o Convenio Europeo da Paisaxe. A calidade da paisaxe é un indicador dos equilibrios ecolóxicos e sociais. O alumnado necesita pois, ser consciente de que hai que ter unha actitude responsable cara ás condicións ambientais da paisaxe que habitan. Que entendan que a paisaxe é un recurso patrimonial, portador de valores que merecen ser preservados, e teñen que recoñecer que as paisaxes forman parte da nosa identidade, da nosa colectividade e do noso desenvolvemento como individuos nunha sociedade. Entón, é un valor que necesitamos afrontar desde dous aspectos. Un perceptivo, persoal, non todas as paisaxes teñen que ter o mesmo valor para toda a cidadanía, pero tamén un valor sincrónico, un valor histórico, un valor de paisaxe vivida que nos herdamos de outras persoas. En tal sentido, pois, nos dixemos que as paisaxes poden ter un valor social, por exemplo, pois, todo o que é recintos de feiras, recintos de relación, prazas, rúas de congregación da cidadanía, poden ter valores estéticos, poden ter valores de identidade. Vos podedes identificar, eu que sei, unha paisaxe como propia dunha comunidade. Valores simbólicos, como Santiago, o que nos decía Ana pola mañán, valores productivos. Todo o que é unha superficie agraria útil va ter un valor productivo. Valores naturais, pois, unha fraga, un río, ou valores históricos. Entón, vemos, por exemplo, pois, a paisaxe da riba, que é a Ribeira Sacra. Pois vai ter un valor natural, podemos darlle un valor de lecer, dicir, bueno, pois me vou un día, un domingo, por un catamarán por aí e disfruto. Ten tamén, ao mellor, un valor estético. Santiago, indudablemente, ten un valor histórico, ten un valor religioso, ten un valor económico, universitario. Ou tamén podemos ter paisaxes que cambien o seu valor ao longo do tempo. E iso pode ser desde o punto de vista do alumnado, dunha experiencia, ou pode ser pois, paisaxes históricas. Eu sempre lles comento, pois mira ti, ti tes unha paisaxe que lle tes un valor sentimental moi grande, unha paisaxe adquirida, e de repente un día aí pois, ocorre unha desgracia, un accidente de tráfico, morre alguén que che interesa, hai un cambio de valor. Non podes volver pasar por esa paisaxe que antes para ti era unha paisaxe positiva. Hai paisaxes positivas que se poden, ao longo dunha vida, converter en negativas, en traumáticas. Ou poden haber paisaxes que nun momento da vida, como os pendellos da Golada, tuveron un valor socioeconómico, onde se intercambiaban en mercadorías, pero resulta que pasaron a non ter valor ningún, a ser algo pexorativo. Os pendellos deixaron de ter a actividade para que foran deseñados e quedaron no abandono. E agora, en este momento, se lle cambia o valor e teñen un valor etnográfico turístico. Entón, o mesmo lugar, en menos, o sea, entre o finales do século XX, mediados do século XX e o XXI, foi cambiando o seu valor. Un valor económico, un valor pexorativo, eran pendellos, unha pendellada, e un valor turístico etnográfico. Vale? Para poder analizar tamén este tipo de ítems dos valores da paisaxe, tedes na páxina web do Proxecto Terra uns spots que os fixo Miguel Anxo Prado. Non están abertos, verdade? As páxinas... A ver, vou a ver se son capaz de poñer algún. Espera. Al principio. A paisaxe.
A imaxe que temos do territorio está en continua transformación. Estamos nos paisaxes que forman parte de nós. Modificámolas e xeramos unhas novas que deixaremos como legado. Poñamos de solución a tempo. Porque o que facamos agora, gozaremos sempre. Ben, é importante o que fagamos agora, pon padecerémolo sempre, e a locución cambia, o que fagamos agora, gozarémolo sempre, para darlle unha mensaxe en positivo ao alumnado. Hai 6. Hola, buenas tardes. No, isto non é. A esta nueva conferencia del ciclo próximo. Bueno, tedes na páxina web do Proxecto Terra ordenación do territorio, recursos, teñen todos este formato de 10 segundos. Desenvolvemento sostible, espacio interior ou exterior, a rehabilitación privada, a pública, compra e alugamento, parques empresariais. Tedes todas estas opcións de audiovisual para poder ter un apoio a este tipo de traballo de valores. Me cambias a pantalla agora? Bueno, pois xa está. Logo, se seguides mirando para adiante, tedes tamén, despois dos valores da paisaxe, tedes a descoberta da paisaxe, e aquí xa entramos en algo así un pouco máis peleón, que é como ao longo da historia o sector turístico, as campañas políticas, a literatura intencionada, pois lle foi dando forma ao que é a paisaxe de Galicia, e tomando a paisaxe como realmente se tomou no seu orixe. Non hai palabra que mellor se pode interpretar como para ser utilizada políticamente que a paisaxe, non? Xa desde os holandeses, os flamencos, a xeración Nós, Rosalía de Castro, utilizaron políticamente o tema da paisaxe, aparte de outras moitas utilizacións que se lle deron, non? Seguimos, entramos nunha segunda parte que é o tempo da Terra, o tempo da humanidade. Entón, intentamos dar unha visión da que é a historia xeolóxica de Galicia a través deste bucle que nolo cedeu Moncho Vila, o director do Museo Xeolóxico de Quiroga, para ver como é a formación de Galicia, dar unhas pinceladas de tinte xeolóxico, non como libro de texto, senón, se eu necesito falar de algo en algún momento dado, podo vir aquí a este repositorio de información, podo facer uso del, pero non é no sentido de que para mañán vos estudiades isto e mañán falamos del, non. É como recursos para poder falar de algo que nos xorda, non? Para falar do tempo da Terra, da historia xeolóxica de Galicia, temos como material de apoio no apéndice cartográfico o mapa de relevo e o mapa litolóxico, moi sinxelo, o máis simplificado posible, para decir, oi, pois mira, eu estou nesta zona, que tipo de rochas predominan? Pois xa temos o mapa ali ao final do libro. Se eu quero, en algún momento dado, falar desde a materia de xeografía, de bioloxía, podo apuntarme aos plans Proxecta. Sabedes o que son, non? Os plans Proxectas é solicitar os intercambios territoriais que ofrece o Proxecto Terra para levar aos rapaces durante un día ou 2 días a estes sitios de interese onde se poden desenvolver todo este tipo de actividades do libro de pagos. É dicir, podedes desenvolver o pagos na aula, podedes desenvolver o pagos a través dunha serie de intercambios territoriais que ofrece o Proxecto Terra de maneira gratuita. Os centros só terían que facer unha pequena reserva de praza e pagar o autobús. Pero despois, os guías, un paquete pechado de guías, de traslados e de dormida e manutención. É así, verdade? Non me engano. Bien. Entón, agora, según vayan xurdindo as cousas, vos vou dicindo que intercambios territoriais podedes solicitar ao Proxecto Terra a través de Proxecta ou libremente. Sí, libremente, teñen preferencia nos datos. Vale.
Entón, eu quero desde a área de xeoloxía, bioloxía, xeografía, interdisciplinar, proxectos, paisaxe, lo que sea, irme cos rapaces 2 días ao Courel, e o Proxecto Terra che ofrece o paquete feito con os guías para estudiar fundamentalmente o tempo da Terra. Tedes todos os intercambios territoriais na web do Proxecto Terra para que vexades o que se lee, o que se visita en cada unha das saídas. Vale. Tamén facemos unha referencia no Pagus ao clima de Galicia, non tanto a unha situación climática como veñen nos libros de textos convencionais de climograma Atlántico, Mediterráneo e continental, senón facendo unha historia do clima de Galicia en aras de poñer en riba da mesa o tema do cambio climático. Entón, sabemos que o clima de Galicia non foi igual ao longo de todos os tempos, pero é que nin siquiera nos romanos tiñamos un clima como o que temos agora, nin durante a Idade Media tivemos un clima como o que temos agora. É sentar as bases de que puido pasar en Galicia ao longo da historia para que o noso clima anduvese fluctuando. E tamén pusemos a vegetación que nos queda a nós como fósil dos fieitos arbóreos que temos nas fragas do Eume. E como o clima vai condicionando as paisaxes. E incluso, se vedes aí, como o home vai condicionando o clima. Temos unha experiencia de como un home, o ser humano puido cambiar, construir unha nube en Rodeiro. Como o ser humano influye no clima. Para poder falar do medio natural ou dos diferentes climas, vos propoñemos o intercambio territorial de Fragas do Eume. Tamén 2 días nas Fragas do Eume, tamén visitando a cidade de Ferrol, onde podedes ver todo este tipo de vegetación, e logo xa falaremos das fragas. Pero, bueno, que tedes, vos interesa tocar o tema do clima, da vegetación, tal, aproveitade e pedides o intercambio territorial. Tamén temos un apartado referente ás augas. As augas tomadas en varias, en 3 aspectos fundamentais. Como afectan as mareas á paisaxe, como o ser humano ve as augas aproveitables, e despois tamén todo este tema de fervenzas, de lendas e demais que se desenvolven a carón da auga, que é un feito fundamental na vida de Galicia. Pasamos a un segundo apartado, que é o tempo da humanidade, como o propio palabra o di, sería un repaso sobre todo o que é a incidencia do ser humano na transformación humana, na transformación da paisaxe. Entón, hai un repaso desde a aparición do ser humano en Galicia, as primeiras intervencións perdurables, a Idade Media, a Idade Moderna, tamén o indiscutible valor do monte, é dicir, esa cousa que eu creo que os maiores ainda temos metidos dentro da realidade, pero que os rapaces xa perderon o que é a noción de monte de Galicia. Ese monte que tiña un sentido económico moi importante en relación á gandería, non? Entonces, volvemos a retomar como era ese monte, a importancia de conservar ese monte de matogueira, de fieitos e demais, como se foi transformando o concepto, pois todo eso se trata tamén no tema da humanidade. E para o tema se queremos analizar o que é a historia da humanidade, tamén vos propoñemos o intercambio territorial a Porto, porque a última parte do tempo da humanidade fala tamén da Eurorrexión, como un contido curricular, todo o continuo entre Ferrol e Porto, toda a conformación do eixo atlántico e a preservación do entorno e demais. Como material tamén que podedes engadir para as vosas aulas, podedes facer uso de o caderno que está na página web de Identidade Territorial, que fai un repaso bastante máis extenso que o Pagus sobre a evolución e a intervención do ser humano ao longo dos séculos no territorio de Galicia.
é a conformación dun marco xeográfico e fala dos castrexos, da presencia romana, a Idade Media, a Idade Moderna, o século XX, o Estado das Autonomías e, por último, volvemos ao da Eurorrexión de Galicia Norte de Portugal. Para tratar como o home se relaciona co territorio, tamén vos animamos desde as áreas de filoloxía ou desde as propias que vos traballades a que os rapaces lean esta banda deseñada feita por Miguel Anxo Prado, que é A Mansión dos Pampín. Non sei se a coñecedes. Tamén debería de estar en algures nos vosos centros, pero tamén vos la entregamos e así tamén a levades. É unha tolería de banda deseñada, porque é unha cousa que cando... Coñecédela? É o que pasa todos os días que oímos falar nas tabernas, non? Pola rúa. Como se pode facer unha intervención? Hai herencias polo medio, hai un problema de patrimonio, hai discusións entre diversas sensibilidades e especulacións urbanísticas. Bueno, é unha banda deseñada que ten o seu traballo, non? Para poder interpretar. Que podemos ler, ou tamén hai unha versión na páxina web que é lida, por se algún neno ten dificultades. Entón, un centro de Ferrol, hai anos, fixo unha versión lida e nos la mandou por Vimeo, e a verdade é que tamén é interesante escoitala. Para poder falar do tempo da humanidade, temos na parte de atrás de todo, no dossier cartográfico, o mapa de Fontán, digitalizado, todo xunto, e o mapa de vías de comunicación e de núcleos de poboación. E para rematar esta parte teórica, facemos referencia a isto de e ti de onde ves sendo. E falamos de toponimia, o que nos dicía tamén Ana pola mañán. A toponimia do noso país é un fiel reflexo do que foi a nosa historia. O home foi poñéndolle nome ás cousas no momento según se iba apropiando delas. Entón, facer un estudio de toponimia é volver a recuperar as raíces e o sentido do noso país. Moitas veces deturpado polos debires históricos guión urbanísticos especulativos parcelarios, pero a toponimia sigue tendo aí o noso resquicio de onde está a orixe do noso país, da nosa forma de ser e da nosa infraestructura social. Tratar a toponimia, podemos tratala directamente no voso centro, desde esta páxina do nomenclator da Xunta de Galicia. Aí tedes... Alo vai, espera, isto non. Aí entrades, facedes unha búsqueda e tedes todos os nomes de lugar do voso concello ou da parroquia de onde vivan os nenos ou ao nivel que vos queirades, non? Que sucede? Solamente están os topónimos. Pero a toponimia de Galicia, sobre todo, en máis grande número de topónimos de Galicia, corresponden aos microtopónimos. E eses, de momento, non están en ningún lado. Están na cabeza da xente maior e só se poden recuperar se a cidadanía pon interese en facelo. Ou se o profesorado, que é un dos axentes máis importantes para este traballo, se implica á hora de facelo. A que? Me parece que algún de vos xa coñece isto, verdade? Ti a coñeces, a Galicia nomeada. Eu escoitei falar, non a coñezo. Alguén a coñece? Pero tú eres profe, non cuentas. Vamos a ver. Mira, de Galicia nomeada é unha plataforma colaborativa, libre, aberta a todo o mundo, que depende da Comisión de Toponimia de Galicia, que esta, a súa vez, depende da Real Academia Galega. Entón, vos podedes colaborar, vos e toda a cidadanía pode colaborar con Galicia Nomeada recuperando os microtopónimos, simplemente dándovos de alta como un usuario e un contrasinal, e logo facendo
un labor de recollida de microtopónimos a través do alumnado postos en relación cos seus maiores. É un traballo que realmente dá uns froitos moi rápidos, é moi fácil de facer, implicas a todo o mundo, podedes metelo por un grupo de traballo, por un seminario permanente, por un FPPP destes do centro, que tedes dereito á docencia, pode vir o representante do Servicio de Toponimia de Galicia a darvos unha charla tanto a profesores como a alumnado. A Vicente Feijóo está aberto a ir polos centros para explicarvos aos profes, aos pais e aos avós e aos nenos como se pode recoller a microtoponimia de Galicia. E logo simplemente vos a subides a esa plataforma, plaf, e queda registrada como tal e non se perde. Vale, vos aparecería así, ides colocando o pinchiño, poñéndolle o nome, e logo, claro, a Comisión de Toponimia o valida, ou xo manda de volta dicindo ui, aquí hai algo que non sona ben, a ver, volve preguntar se é así ou non. Pero é unha actividade que pon en relación a comunidade educativa e o resto da xente, sobre todo dos maiores, que se algún día vos interesa facer é moi satisfactoria, é moi fácil, vale? A recollida da microtoponimia, podedes empezar, pois, por unha parroquia, ou podedes empezar, eu, por exemplo, a fixen en Malpica, e dixen, buah, Malpica non dou feito, imos a acotar. Entón, fixemos o que? A beira do mar. Entonces, nós en Malpica recollemos os talasotopónimos, vale? Os nomes de lugar relacionados coa beira do mar e as illas e sargas. Entón, os rapaces collemos o plan de ordenación do litoral, imprimimos o que é unha banda, metémolo nunha libreta, e os nenos levaban o plan de ordenación do litoral ás súas casas, e os abuelos iban anotando, esta pedra chamase non sei que, esta punta, isto outro, na praia deste lado ten este nome, e iban apuntando, porque claro, eles en foto visualizaban moitísimo mellor que se yo metíamos nun plano, non? Os abuelos. E os rapaces traían de volta. A verdade foi unha experiencia onde logo os abuelos viñeron ao centro e explicaron como, bueno, explicaron ali pois toda a súa sabiduría e saliu moi ben. É unha maneira, ademais, que segundo a Real Academia a emerxencia é máxima. Cando morran estes últimos que están xa empezando a morrer, todos eses millóns de microtopónimos do país perderánse para sempre, porque non hai memoria escrita, é todo o que eles van dicindo. Entón, é unha experiencia que dentro do tema da paisaxe, porque además, claro, podes traballar os orotopónimos, os odontopónimos, os fitotopónimos, é unha relación entre o que é a terra e a lingua que non a ten prácticamente ningún país do mundo. Nós somos, en ese sentido, excepcionais. Non sei que hora é. Menos 5. Eu non sei se parar aquí e seguimos despois, vale? Porque hasta aquí serían os dosieres teóricos, logo pasaríamos a explicar o que son as 15 paisaxes.